E vamos a continuar onde deixei onte, que creo que íbanos para descubrir unha nova illa. En Concordia había unha importante metrópolis chamada Pecunia. Era moi famosa polos seus altísimos edificios. Os seus cidadáns vestíanse de forma seria e parecían moi centrados nos negocios. Era unha cultura fascinante. Pregúntome se a metrópolis será agora unha illa á deriva. Vale. Espera un momento, vou coller a auga. Porque claro, se non pauso o xogo, o barco vaiseme e aléxaseme da illa. A ver se me dá tempo, debería. Hostia, un castelo. Isla Gran Faro. Pero esta non é... Estou vendo espellismos ou temos frente a nós o outro Gran Faro? Pero está como amurallado. Por que hai unha muralla enorme rodeando? No Gran Faro anterior había montado unhas instalacións rarísimas. E ora isto. Estos malhechores traman algunha cochinada ben gorda. Por moito que nos acerquemos non poderemos cruzar esa muralla. Ai, temos o Gran Faro tan cerca e a vez tan lexos. E se escalamos a muralla, ou mellor aínda, a reventamos? Sí, pero como? Hai esas illas á deriva nas augas do mar moita cor. Quizá algunha delas encontremos a alguén que nos axude a atravesar a muralla. Creo que o mellor polo momento será localizar máis illas á deriva. Así poderemos seguir conectándoas. Entretanto, buscaremos a alguén que sepa da mecánica ou xenería a ver que inventa. A orden, capitán, levamos anclas, trazamos en busca de illas á deriva. Curioso que puxeran o Gran Faro aí. Xusto aí, adrede. Misión disponible. Isla Oscinia. Virtude só estar moi animada, pero últimamente preocúpase por tesón. Estaríase con este que está ben. Os temiños paxaros están secuestrando os veciños da illa. Terá algo que ver en todo estos tipos sospeitosos. Estou por ir á illa esta. Pero antes podemos... Primeiro imos ir á nova illa. Non sei por que se me activou eso, pero vale. Se vou ter aí drift con ese stick tamén, que ese nunca tiña. Illa Desolita, ou Desolita, ou non, Desolita sería. Parece unha illa moi pequena, non? Ou é que simplemente estaba moi lexos. Vale. Por certo, hoxe vin nun short que as voces, eso, confirmado que as voces de este Mario Luigi son as de outro personaxe, non é que sea de outra persona, quero dicir, non é que sean reutilizadas de Charles. Ainda que a verdade que están ben logradas en xeral. O Luigi parece que cada vez aterriza mellor, vai mellorando. Pero hostia, opa. As cousas van de mal en peor. Hostia. Irmancilla.
están secuestrando aquí ainda. Parece que nesta illa hai movimento. Caramba, non solemos ver turistas por aquí, a menos desde que se quebrou o continente. Pero incluso xa de antes, por algo este lugar se chama de Solita. Espero que vos guste, é un lugar tranquilo. Todo cae a pedazos, pero temos saúde e boa comida. Que máis se pode pedir? Quizás esos páxaros gigantes, ou esos paxaros gigantes, deixen de secretar a xente. Cuidado coa cabeza, hai paxarracos acechando, digamos. E colada tendida por todas partes. Vale. Un xarabiño, un champiñón. Aquí non hai nada. Aquí temos esto. Oye, non me faz nada, esta xuventude. Uns rapaces do barrio formaron unha banda, os Remolóns. Pero nin tocan música nin fan nada, nin a colada. De aí o de Remolón, supoño. Quietos aí, está o noso territorio. É o noso territorio, os tipos raros como vos, no noso territorio os tipos raros como vos non son benvidos. Encargámonos de defender a illa de Solita e de botar os intrusos. Donde se meteu Néstor? Aí está. Ai, que casi te perdes a presentación, non me extraña. Hostia, que leva un saco. Sempre facéndonos esperar. Bueno, estamos todos listos. É que me toca empezar a mí. Aquí están os remolóns. Saltaches a parte da pose. Remolóns. Ese ainda non tocaba, buf. Hoxe non nos sale. Hoxe salenos todo ao revés. Veña, concentrados. Remorris. René, Morris, Lolo, Nestor. What the fuck is that? Outro dormindo. Hostia, non hai mellor insulto que eso, Odio ir terceiro, estou farto. Se cambiamos a orde do nome da banda xa non funciona. Somos Remolóns. Enteraste? Entón se cambio o nome, René, dáseme ben ser líder. Paso. O mellor é hora de poñermos outro nombre. Si, home, co que mola o que temos. Esto vamos tirando o que? Ala, mirad que de porquiño máis raro se leu da gorra dese tío. Flip en cores. Sodes magos ou algo polo estilo? Seguro que o porquiño está cheo de cartas. Non sei eu. Mi madriña, pero aí ya vai quedar deserta a este ritmo. Outra vez esos paxarracos. E van hacia o faro, como sospeitaba. Non vos lo había dito. Lolo, morres nestos, a por eles. Esos paxaros dedícanse últimamente a secuestrar a xente da illa. Ahora que sabemos que os retañen no faro, vayamos a rescatalos. Que vos tamén ides pali. Ala, queres conectar as illas coas demais? Decidesmos como chegar ao faro. Veña, vale. Pero primeiro teredes que pasar unha proba. Debemos averiguar se tedes suficiente valor para chegar ata ali. En total, tampouco poderedes ir ao faro sen a nosa axuda, así que non vos queda outra. En que consiste a proba? Xogaremos o escondite. Remolóns, veña a esconderse.
Espera. Vamos a xogar a escondite outra vez. Bueno, pois eu irei ao sitio de sempre. E que facemos? Xogamos a escondite con eles? Se non o ve, xo non o creo. Son forasteiros, entón a fin volvemos a ter clientes. Os primeiros son moito tempo, temos que avisar ás tendas para que abran. Ui, teñen tendas? Podríamos botar un ollo mentre buscamos aos chavales. Vale. Adiante, teño cantidad de obxetos xugosos, mirade. Vale, bueno, estes son o de sempre. Super xarabe. Volvede pronto. Queixo. Que facedes merodando por aquí? Ah, debedes estar xogando escondido con esos rapaces. Comemos a ver que algúns edificios do barrio conectan a través do tellado. A veces incluso pódese acceder ao interior desde a azotea. Sorte que a búsqueda. Benvidos, aquí solo vendemos xénero da mellor calidad, totalmente rompible. Bueno, eso. Hostia, botas fiables, 540 moedas. Martillo fiable, outros 540. Pantalón fiable, 420. Pantalón tándem. Cada vez que recibes dano, regenérase un punto de tándem. Vale, de momento vou pasar de comprar. Ainda que teño ouro. Desde que o continente quebrou, os monstros abundan nesta illa, sobre todo os odiosos paxarracos que se dedican a secuestrar os veciños. Póñome mala solo de pensalo, porque me fixiste de falar do tema. René o resto dos remolóns ao final meteránse en algún lío. No fondo teñen pouco corazón, o que non sei de onde teñen a cabeza. Vale. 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 Se escollín todos. Estades buscando os remolóns? Sempre se esconden nos mesmos sitios. A Lolo gusta o edificio azul, que é ao norte. A Morre sol ir á casa verde do noreste. Nestos solo xogar nos callellóns aledaños do edificio amarillo do oeste. E non falta un por mencionar. Vale, este é un bicho. Hostia, non pensei que saltara. Deille. Que era unha especie de toupa. Non me dou nin tempo a ver. Vale. Vale. Talapo. Joder, vaya. Un menos. Toma. De gol. Merda, hostia.
aquí hai bacharracos destos. Non conta como pisada, entendo. No. Toma. Vale. Garractor. Hostia. Vale. Sono dos irmãos que caen en combate. Vai, non me dou tempo a ler. Vale. One moment, please. Ai. Vale, vamos a seguir. Perdoad aquí a interrupción. Este é un edificio verde. Creo que aquí había alguien. Bueno, alguien que acaba de secuestrar. Morris. Que trompazo. Esta ruína caese a cachos. Onde estou? Espero que non tarde moito en encontrarme. Vou me aburrir como unha ostra. Mario. Gardo por costume, porque a verdad, se realmente hai ato guardado, non vexo moita necesidade de guardar, pero... Quen anda aí? Ai, supoño que non hai nada. Ai. Ollo algo. Seguro que non era nada. Sí, nada de nada. Uf, estou cansadiño. Quedaríame aquí un rato máis. Victorismente. Vale. Vale. Planta superior. Vale, aquí hai uns buratiños. Supoño que me teño que tirar por eles. Agua. Vale. Vale. Joder. Non lle dou nin atinado ao bloque. Ande carallo. Vale, aquí hai que ir lembrándose dos buratos polos que me meto, que senón despois vou andar repetindo lugares. Aí tamén hai escaleiras. Vale. Creo que aquí vai haber 3 ou 4 buratos. E se me meto donde non é, acabo no mesmo sitio que acabo de sair. Baixo por aquí mellor. Vale. Vamos a ver. Creo que aquí puedo acabar no mismo sitio que antes, ¿no? Ah, pues... Co escondite tan guapo que me busquei e vou e caíome por un boquete. A ver, tampouco que me perdese, simplemente estou escondido. Si, é eso. Vale. Están timbrando, pero non vou abrir.
Jo, xa me encontraste. Perdido eu, que va. Bueno, vámonos xa, a ver se a saída é por aquí, todo recto, logo a esquerda, logo outra vez a esquerda. E despois a esquerda, creo. Bueno, sí, é así, segurísimo. Todo recto. A esquerda, outra a esquerda, e a esquerda por terceira vez. E isto é onde empecé. Bueno, benvido. Pero como que benvido? Que tontería de ruta é esa? Basta de perder o tempo, onde están os demais? Os outros, a ver, explico vos. Raúl debería estar nun edificio ao oeste de aquí, a Néstor ao suroeste. Suelen esconderse nos edificios desas zonas. Xa sabedes, se queredes que os enseñemos o camiño ao faro, a seguir buscando. Ese pérdese outra vez fixo, pero leva razón, sigamos buscando. Vale. Un muchacho dos remolóns chamase Morris, é bastante alto para a súa idade, sempre anda un pouco perdido, supoño. Supoño que ten a cabeza nas nubes. Pero non é máis rapaz, que va. Queren moito os seus amigos, si, moito. Toma. Hostia, un pacharraco desos. Aí vemos o pacharraco. Hostia! A fregar. Coño. Divino pisar. Se o pisaba igual liberaba a Luigi. Espera, vou pisar mellor o pacharraco. Mario! Oh yeah! Vou curar aquí a Luigi. Outra vez. Son o señor Rabamón da illa de Solita. Menuda potencia de rancas vosa. Notase que sodes uns tipos excepcionais. Este vello Rabanol sábeas todas. Vos non vos purguedes deste mundo. Non sei se o voso aspecto, o voso olor ou a forma de como camiñades, pero teño claro. E que opinión vos merece Concordia? Adaptache dos nosos costumes. Cando non se acostuma a algo, o que antes era inusual volse común. Mas non vedes baixar a garda. Ao confiarse a soberbia pode xogarvos malas pasadas. Dareivos un par de consellos para que nunca vos confiedes. Por exemplo, parece que un sempre ten bastantes champiñóns, hasta que se acaban. Que se o sol
que se vos olvida que facer. Só debedes consultar a sección aventura do menú. Pero a que ven esas caras? Sorprende vos a miña sabiduría? Pois non acaba aí a cousa, teño máis recomendacións para vos. O básico non pasa de moda. É dicir, podedes probar todo o que vostedes, pero ao final algo básico sempre funciona. Que, aínda teñedes ganas de máis datos? Pois guárdame outro na manga. Non por moito amanecer reluce que é madruga. Era así, xa dudo. Fai anos que non o decía. En fin, espero que todo isto vos sexa útil. Non conte estas cousas a calquera. Unha cousiña máis, antes de que vos vaiades. Cal é o colmo dun pato? Fácil, ter mala pata. Madre mía. É que xa o sabíades? Non sabía que podían aparecer máis, macho. Queres que vos volva a deleitar ca miña sabiduría? Non. Se dá máis que os señores Rabanol de outras illas estamos. Eu son super amigo de Lolo dos Remolóns. Xogamos moito xuntos. Di que é o líder da banda, pero eu creo que os inventou. Tamén di que uns piratas decidiron e fixeron a cicatriz na mexilla. Será verdade? Vamos a abrir esto. Se rompeu. Métome aquí. Creo que aquí había outro escondido porque é unha casa azul. En serio? No, este non é. Se queredes encender a luz, dadelle un bo porrazo ao interruptor. Está durísimo, encima apágase enseguida. Pero é o que hai, de outra maneira non se viría nin torta. Vale, entendo que a luz se vai a apagar, entón. Vale, por aquí non podo subir. Vale. Estou fora. Por que? Se non lle dou o stick este está mal, Caramelo. Caramelo. Rexenera un 30% dos PV dos PT. Xa me probaron a cousa antes, o sea... No, vale, cagueina. Cagueina, perdoade. Vale, sí. Non é aquí onde teño que ir, é aquí. Mandos e sensores. Esta parece que está funcionando, ben. Está funcionando ben, pero é como que notaba algunha pulsación rara en algún momento. Pero non, está ben. Pois non, igual é cousa miña. Bueno, pero se acaba de activalo, coño. Por aquí no me puedo tirar, ¿no? Vale, aquí no hay nada. Se va a marchar la luz.
Yeah. Vale. Oh, yeah. Ah. Aquí está. Los sitios oscuros son sin duda los mejores para esconderse, suponiendo que la oscuridad te deje ver donde hay un poco escondido. ¡Qué susto! Boa, contrácete, ni siquiera me dou tempo a esconderme ben. Chémonos de chacha e saíamos antes de que se apague a luz outra vez. Seguida. Vale. Hostia, e a tipa xa non se esconde. Ah, bueno, a tipa non se escondía. Fáltame o Néstor, entonces. Oh, xa estades aquí, que rabia. Non me dou tempo nin a esconderme. Ni siquiera... Si queredes que vos abramos a vexa, teredes que dar con todos. Faltanos Néstor. Si queréis que abramos a vexa, necesitámonos a todos. Quizás Néstor está nun edificio que queda sureste, mesmo atascouse. Vale, vamos a coller o tubo. Vale, vamos a ir para la de todo. Hostia puta. Vale, no pasa nada. Vamos a pelear ahí. Solo un pájaro. Toma. Ojo. Ah, que no me deis saltar. Hostia, pensé... Buah. Qué cagada. Vale. Oh, yeah. Oh, yeah. Me cago en Buda. No, lo veme frejar a barriga que estou pocho. En serio. Merda, pronto. Oh, deie. En serio estás pocho. Pues toma unha manzanilla. Que hoxe en Negreira xa estive. Debía ir a polo paxaro primeiro, pero bueno. Que é o que máis polo Buda ahora mismo. No, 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 no. Mario. Oh, yeah. GG. Oh, yeah. Provi Sulio. Oh, yeah. Oh, yeah. Ah. Vale.
Oh, martillo chulo. Oh, aumenta 15 puntos o meu ataque e 2 a defensa. Cando derrotas a un enemigo, o teu ataque aumenta un 20%. Oh. Aquí hai outro. Oya. Oh, yeah. Aí está. Yeah. Hostia, si se atascó. Joder, estuvo atascado. Encontraste. Empuxades do outro lado. Éntrase por aí. Vale. Oya. Hostia, parece unha cara a casa. Vale. Aí hai enemigos que podía enfrentarme a eles, pero... Ui, ui, ui. Oya. Oh, non lle dei, creo. Ou si. No. Oya. 54, ¿eh? Vamos a derrotar. Mario. Oya. GG. Mario. Oh, yeah. Bien, que Luigi xa está a punto de subir de nivel. Medallón de bronce. Eso creo que xa era un obxecto que tiña, non? Yahoo. Creo que os medallóns de bronce vai ser conveniente vendelos. Este Nestos ten unha pachorra. Non sei como os remolos teñen tanta paciencia con ele. Supoño que lles cae ben, é un pedazo de pan. Vale, por aquí hai un camiño despois, cando encenda o faro. Yahoo. Oh shit. Yeah. Yahoo. Aquí hai un bloque. Oh, yeah. Vale. Joder, vaya voltaza teño que dar. Vale. Vale. Oh, yeah. Dadle con martillo ahí. Vamos a ver, ¿cómo sacamos de ahí? Oh. Vaya, dar ao coco. Oh. Era darlle con martillo, xa está. Hey.
Que hai que pensar aí, ó. Yahoo! Será por formas. Hostia. Está moi servicial o Luigi neste show, eh? Luigi! Wow! Oh, yeah! Gracias, salvache des. Oh, yeah! Xa vexo, temos a todos, volvamos xunto a René. Vale. Alcanza o faro. Aquí había un bicho. Bueno, no era por aquí, no era por aquí. Yahoo! Oh, Yahoo, Mario! Ah, pura, que Mario de que? Que des atrás é culpa túa. Porque todos teñen cara de enchufe. Bueno, porque é así, é un universo alternativo donde todos son enchufes. É así. Non sei así ao diseñador do xogo. Que queres que che diga? Bueno, porque ti non viras o xogo antes ou non sei se entraches bueno, entraches xa algún día, non? Cando empecé este xogo. Vale, flipo. Dásevos ben xogar escondite. Sorpréndeme que nos encontrarades a todos. Bueno, o prometida deuda. Podes ir ao faro. Pareces bastante capacitado. Este non, pero non me lembro. Non, me refiero estes días. Empecé o xogo o sábado. E fixen stream o domingo, máis o lunes, máis onte. Este é o quinto stream xa do xogo. Ainda que, bueno, antes tuve un pouco tempo, pero streamei tamén. De feito, eso, na última semana levo bastantes streams, Veña, vamos a abrir a ver se estades preparados, sí. Abriste a ver xa ten o seu truco. Bueno, preparados listos. O sea, que abre con un grito. Ese é o truco, temos que empuxar os 4 á vez. Ah, pois parece que berraron e pum. Botos unha carreira ata o faro, tonto último. Tramposa, espera. Estes dous quedan aquí. What the fuck? Ah, creo que me rompí unha uña na verxa. René e Lolo sempre andan con moita presa. Bueno, el, claro, el non ten. Non usei champiñón porque sabía que iba a poder curarme. Este ahora porque tembla, hai enemigos aí. Ai, dole má tripa de tanto correr. Que lento sodes, vai a birre de carreira. En fin, xa estamos ao lado do faro, onde os paxaros se levan aos que secuestran. Pero que vai vir un máis grande, aí vai outro. Hostia, están aí os... Magnífico, pono cos demais. Hostia, chaval. Xa temos unha boa remesa, o General Shop estará contentísimo. Por algo somos o seu trío de confianza. Alarra, Arga, Gador, Comanda Largador. En serio, tío, é igual cos putos rapaces. Alargamos e estendemos os fíos do General Shop alá donde ele non chega. Facemos realidade a vontade e os seus sonos. Ah, aquí ven. Hostia. Que fai TP o cabrón. O meu comando arrollador.
meu general, en realidade chamámonos Comanda Adorador. É moi sencillo, meu general, basta con combinar os nosos nomes. Alargador. Exactamente, Comanda Acaparador. Sigue sin ser o noso nome, meu general. Pouco importa cal sea. Ao mellor poderíamos facer un repaso dos nomes, xa que estamos, meu general. Un momento, xa vin estes tipos antes. Son os que andaban merodando pola illa. E nós vímolos no Gran Faro. Sodes uns entrometidos. Exasperadesme. E ti quen eres, flipao? O xefe destos tres, un esqueleto con capa. Pois non nos das medo, os teus truquitos non sirven de nada contra nós. Xamais creín que podrían algo como yo. Hostia, hai unha yo referencia e non a pillei. Ou falas polas poses, non, hostia, pois agora sí que me... Ou é polo sonido, que non sei. Para a túa información, estos son... os traxes, non? Para a túa información, estos son Mario e Luigi, os irmáns máis duros do mundo mundial. Ah, bueno, isto é máis de anime en xeral. E vache pegar con todo o fuciño, vas a ver, vou total lá no quinto cojón. Aí vai. Se pode voar. E ademais é un jack, non me fixara hasta ahora que é un conector jack o das esquerdas. Bueno, eu non sei se diría que é Jojo referencia, aínda que sí que recorda a Yosuke, agora que o dicides. En certo modo, porque el tamén ten tupé, pero bueno. Cales son as súas órdenes, General Shouk? Outros asuntos requíreme, ocupadevos desto vos. Pois entón toca, deixemos a min, General Shouk. Ti, larga. Disculpe, meu general, eu chámame Arra. Bueno, marchoulle dos fustiños. Nós tamén temos outras cousas para facer. Nos oficios voluntarios, foste das pilas, larga. Non me chames mal a posta. Vale, se vou enfrentar a este. Por onde iba? Ah, sí, escoitádeme ben, payasos. Enfrentádemos ao cerebro do comando alargador, o temible Arga. Vivo para servir ao General Shouk, o líder supremo de toda Concordia. O lechoncito rosa mostachudos de roxo, vermello e verde. Sodes patéticos por pensar que podedes deternos. Chegou a vosa hora. A ver, sí que pode ser yo referencia, pero é que isto de facer poses é moi típico tamén desta saga, o sea que non... tampouco sabría diciros. Pero bueno, pode ser, A ver que me fai este bicho. Hostia. Oh my god. Sí que me quitó, Nivel 14. ¿Esto qué? ¿Una referencia a Chun-Li 11? ¡Hostia! ¡Suerte! LOL. Eso es buenísimo. ¡Hostia! Que invoca bichos, o cabrón. Esto toca unos collones. Isto complica moito o combate, Safadeixo. Vale, cando bota pinchos non hai que soltar. LOL. Cabronazos, Merda. Por querer ler o chat despisteime. Teño que curarme. Vou curar a Mari. A mí este xogo teme un pouco perdida. A ver, é que este xogo
é dunha saga de que xa é coñecida, pero bueno, se xogas a consolas de Nintendo máis que nada. Estrenouse na Game Boy Advance e tuvo despois unha o sea, despois foi tendo secuelas, digamos, bueno, máis entregas, va. En Nintendo DS tuvo dúas, en 3DS tuvo remake de dous xogos anteriores máis un adicional, que ese adicional no xoguei, e o seguinte este. Bueno, vamos a curar a Mario. Merda. Adiantei. Joder, Manolo, manco. Ahora estou manqueando, Estou manqueando moito. Voume curar, por si acaso. Estou manqueando moito. Hostia! Estou manqueando moito, Estou manqueando moito. Vale. Agora vou usar este. Sei que non lle daba ben o último. Vale. Toma. Vamos a curar a Mario. Vai quedar, vai estar zampando moito. Toma. Vou seguir dándolle a este, por se me invoca máis Pacharo despois de matar a ese. Cada vez fai menos daño, me cago. Berra, berra. Igual la cago matando Pacharo, pero bueno. Merda! Pensei que non lle daba. Que me liei durante un milisegundo. Vale. Claro, estou facendo menos daño. Berra, berra. Merda, aí caguei no erro. Espera, vou usar o tanto. Sorte. Derrotei, non sei. GG is. Pantalón fiable. Subida de nivel. Sube de nivel 13.
Mala rima. Vale. Luigi sube a nivel 13 tamén. Tremendo cumbiote que se marca o Luigi. Uf, vaya parella, son duros de pelar. O momento mellor será retirarse. Caractor a min. Ai, oi, máis cuidado. Esos tipos son un caso. Pero ese show ponme as cerdas de punta. Un enchufe. Que eu se... Que será? Un enchufe, non. Que carallo. Ah, pero son clavixas do combate. E veño cunha regleta e todo. Isto vai nos vir como un tomillo ao porco. Conseguiches clavixas de combate, unha regleta con enchufes para clavixas. Pa que quero isto? Que sorte. Gorrino gorrón, ese é meu. Pero que vergonza, mira que perder as miñas clavixas de combate con regleta e todo. Pois son miñas, vinas eu primeiro, encontreinas por aí. E as miñas cosas non se tocan, enterades vos. Devolvede más. Hostia, quere pelear outra vez? Really? Pois mira, vamos a aproveitar para probar esas clavixas de combate. Para usar unha só hai que enchufala na regleta. Ah, na regleta, esta vez deixo volo feito. Esta clavixa en concreto é un simplificador de contra. Non fagades bloqueos resignados, intentar realizar contraataques. Debería resultar fácil para héroes como a vos. Non entendo o que acaba de pasar, o sea... Oh, foi máis fácil, pero... Mola o que? Con un martillo así de grande é difícil fallar. Chamou os seus amigos garractores para que o axuden co arda. Vamos a enchufar outra clavixa e que llevemos a todos adiante detonador. Simplificador de contra, detonador. Pero isto que é como unha especie de axuda nos combates. Non acabo de enterarme. Clavixas de combate. Esa opción permite acceder á regleta e cambiar as clavixas. De momento vamos a deixarnos como a puxen, vale? Vale, pero entonces que cojones hai que facer? Isto é algo novo e estoume perdendo moito agora. Detonador, hostia, fixo daño en área. Eso é, unha boa explosión fará dano para dar a repartir. Parece un xogo creado por explosores de... A ver, o diseño que fixeron é así, non lle hai que dar máis volta. O primeiro había un como se chama? Había unha cidade no que os personaxes eran xudías. Estaba o pueblo champiñón, que son os dos Toads, que todos deberíades conocer, e despois estaban os do pueblo xudía, que eran eso, todos con aspecto de xudía e cousas así. Entonces, neste caso, neste xogo, pois douselles por poñer aspecto de enchufes ou cousas así aos bichos. Un pouco original pero tamén é raro, sí. Isto non pinta ben, será mellor salir por patillas. Vale, isto era unha especie de tutorial para enseñar esa mecánica nova, pero ainda non entendi moi ben. Deixade o xaste, taredes agotados de loitar contra min 2 veces seguidas.
Que eu por min seguía, estou en forma para esta máis. Non son solo cerebro, tamén teño unha barbaridade. Mais vos vale mellorar. A próxima vez non me quero aburrir tanto. Que susto, non me agarres sin avisar, espera que te chame. Este é o cerebro, pero se non ten nin 2 dedos de frente. Bueno, que vos parecen as clavixes do combate? Prácticas, Agora callo. Xa dicen co que se lles podía dar algunha utilidade. Falo das furgas, que estou almacenando como un gorrino. Coas furgas pódense crear clavixes de combate. Con calumel que procede das furgas, vai. Que sí, xa veredes, vamos a facer a prova. Para crear clavixes, primeiro hai que elixir esta bonita opción do menú. Logo só hai que pulsar A para seleccionar unha. Esa, seguro, se cambias de idea podes cancelar. O sea, podo coller a que eu queira. Ao asestar un golpe excelente co salto ou martillo, unha bola de ferro cae sobre o inimigo e inflige dano adicional. Aumenta un 15% o dano infligido. O sea, cargas... teñen cargas, vale. Ahora entendo. Son como obxectos que che dan ventaxa, pero... Claro, teñen cargas. Ainda que despois recárgase con turnos aquí. Vale, aumenta un 15% o daño infligido por los saltos e martelazos. Ademais, os golpes excelentes poden causar mareo ao rival. Vale, aislante para calzado. Protexe contra os efectos dos estados alterado, caída e marea. Interesante. Se che queda pouca vida, usa automáticamente un champiñón. Hostia. Está un pouco. Se che quedan poucos puntos tándem, usa automáticamente un xarabe. Vale. Vale, disponible tras crear 4 máis. Hostia. Hostia, hostia. Cantos hai? La virxe. Vale. Bueno, este é bastante bo. Lista. Vistedes como se crean series de combate. Seguida reunindo furgas e armades bo arsenal de clavixas. Accede ao menú e selecciona crear clavixas para convertir as clavixas da alumial que acumulastes. Cantas máis clavixas de combate fabricas, máis tipos terás á túa disposición. Recolecta alumel nas diversas illas para crear máis clavixas. Pero as clavixas non sirven de nada se non as enchufades. O primeiro é seleccionar regleta no menú. Seleccionar a que acabamos de crear e colocala no enchufe. Vistedes como se equipan as clavixas. Acordades de que non basta con crealas, hai que enchufalas na regleta. Desde a selección regleta do menú podes equipar as clavixas nos enchufes. Conforme avance a aventura irás ampliando a regleta, o que che permitirá enchufar máis clavixas. Enchufa distintas clavixas en función da potencia do enemigo ou da situación do combate, así podrás pelear con máis eficacia. E outra cousa máis, as clavixas teñen un número limitado de usos, despois hai que recargalas, pero deixádeme que eu me encargo. As clavixas de combate teñen un número limitado de usos. Cando a carga dunha clavixa agota, retirase automáticamente da regleta e pasará a recargarse. As clavixas agotadas ocuparán unha carga cada vez que Mario Luigi actúa. Se unha clavixa xa retirou da regleta, enchufa outra que este cargada. Mola. Se seguides así, convertireos nos héroes de Concordia. Digo eu que estos están forrados. Pero ti en que mundo vives? Abre as orellas. Xa hai desconectar a nosa illa e os demais, que pasada. Nós os monos tamén poderíamos ser héroes. Si, a verdadeira hora axudaremos a xente. Vale, aí a tipa pensando en facelo ben. Vale, xa entendín. O sea, ser son como un potenciador nos combates, que tamén podría dicirse de outra forma,
que os facilita, é dicir, que os fai máis fáciles, porque realmente é o que vexo, comparado con outros xogos, isto é algo que facilita moitos combates, na miña opinión, pero bueno. Vamos a gastar aquí porque teño puntos de sobra. Esta. Esta. Al final, os puntos esos son para gastar, o sea que ao final, se teño de sobra para comprar, podes crear novas clavixas. Vale. Foco antivoadores. Os saltos contra enemigos voadores infligen golpes críticos. Oh. Os abaneiros contra enemigos con piña infligen golpes críticos. Potencia contra-ataque. Os saltos transformase en salto bomba e o martillo pódese cargar. Inflige un 10% adicional. Hostia. Si un dos irmáns cae consciente, usa automática champiñón de vida extra. Aumenta a probabilidade de que os enemigos derrotados solten obxetos. Vale. Isto interésame. Vou coller este. Regleta. Bases de... Vale. Vou equipar esta. Vale. Simplificador en contra. Necesita manter pulsado o botón para facilitar os contraataques. O salto dura máis tempo no aire e o martillo agrandase. Vale. Misións. As do caparazón vermello. Executa 30 ataques standen excelentes co caparazón vermello. Necesitas 17 máis. Necesitas 18 máis. Esquiva o contraataca 100 veces. Gana 100 combates sin sufrir dano. Asesta 250 golpes de sorte. Usa objetos en combate 20 veces. Inicia 30 combates con ataques anticipados. Necesito un máis. Derrota 999 enemigos. Necesita 797 máis. Obtén 5000 moedas en combate. Necesitas... Gana 100 combates seguidos sin perder a partida. Necesitas 29 máis. Hostia. Hostia. Derrota 300 enemigos sin equiparte roupa nin complementos. Hostia puta, chaval. Inflige al menos 1000 puntos de daño nun solo ataque. LOL. Vale, este quedame 29, pero a ver se non caio derrotado, lo, porque sería unha putada perder a racha, ¿no? Ides a conectar a silla. Faremos os ricos en todo. Dame ganas de conectar moitas sillas para ser rico eu tamén. Joder,
así que pensé xa. Esto non tiña ni idea de que foses tan fortes. A ver, os remolós tamén poderíamos habernos encargado, fixo. Sodes repetirse moi forte, non me esperaba de vos. Isto é unha cousa, cando conectedes a illa poderemos visitar a illa Nao. Yeah. Gracias por impedir que lle pasase nada a René, debo vos un. E agora queredes conectar a illa, que chache. Por fin podremos ir ver o mundo. Vale, vamos a... Yeah. Non hai nada por aquí, ¿no? Yeah. Pues vamos a tirar de esto. Activamos xa, non sei se é a quinta illa ou se xa non sei cantas levo. Okay. Aí vai o porco. Yeah. Let's go. Illa de Solita. Conectaches a Illa de Solita. A ver, neste xogo vai todo de enchufar e de conectar. Entonces por eso decidiron facer aos personaxes enchufes, porque todo vai relacionado con eso, con conectar, con enchufar, con conexións, con... Entonces, curioso o concepto todo o que fixeron aquí. Illa Nao. Veño de Polipétales, estou explorando as maravillas naturais desta illa, como ese camiño do ao norte, pero cheguei a un desnivel que non logo superar. Pregunto se habrá algo do outro lado. Teño unha nova amiga, estou contándolle bonita que é Maraña. A ver se se anima e ven conmigo a disfrutar da actuación de Dioda. Escoitei oín que en Maraña hai unha planta única e alucinante, a Buclidia, e que se fai crecer bailando. Xa é máis alucinante aínda. Conocín este xugluleño tan majo. Falei da Bruquilla e di que quere escalar algún día. Estaba dicindo ao meu colega que deberíamos visitar Moitas gracias por facer posible que a xente pode volver a viaxar, reunirse ou coñecerse. Espera, deixa vir aquí. Agora podo facer este. Aquí habrá un sabiondo destos. Seguro. Hostia, dorao. Encontráchedes ao máis venerable da miña especie, señor Rabanol Dorao. Sorpréndeme, aínda que estes lustrosos mostachos delatan que só de xente de mundo. Hei de confesar que este é un dos mellores sitios para estar enterrado, pero a pesar de tanto bullicio nadie chegará hasta aquí. Así que gracias pola visita. Pero basta de chacha, tendémonos no noso. Hai 18 señor Rabanol no mundo, contándome a mí. A cantos encontráchedes? A 3. Interesante. Encontrar a 3 señor Rabanol ten premio, sabedes? Non mo podo creer. Estupendo, xa conocedes a 3 señores Rabanol. Con semellantes mostachos sabía que non me defraudaríades. Pois aquí tedes. Un super caramelo. Vale. Este mundo con tanta mentira lévame a pensar mal dos creadores. Vale. A ver quen é o mal pensado. Ainda que, bueno, son xaponeses, os xaponeses son moi así. Pero bueno, non sei. Sabedes
quedar con 5 señor Rabanol merece o seu un premio. Queredes conocer a ubicación do señor Rabanol que non encontráchedes? No. Coñecedes a frasecita, verdad? É que xa o sabíades. No, cagueina. De momento no. De momento non o quero saber porque sencillamente non me fai falta. Va, non vou chegar a tempo para descubrir o peñasco. Merda, va, nada, xa me enradan aquí. Alegro moito de volver a vervos. Encontraches a alguén que poida axudarnos coa muralla do Gran Faro. Como? Que había uns paxarracos secuestrando os veciños. Non dou crédito. Xa todo culpa do comando alargador. Entón esta é a famosa Illa Nao, pois si que mola. Ese árbore é enorme, alguén intentou trepar por el. E aquí han de comer. Pero bueno, rapaces, non cambies de tema cando estou falando. Isto quen son os vosos amigos? Boas Faro, mal pensadas son, si son. Isto meteron a ferrería e dixeron. A ver, os diseñadores fan cousas moi extrañas, a ver, eu creo que cousas máis enrevesadas se viron antes. Son uns chavales moi molóns que nos encontramos na illa de Solita. Molóns non, remolóns. E que é eso do comando alargador? Acordaste daqueles 3 tipos chungos que vimos no Gran Faro? Pois volvimos a toparnos con eles e esta vez atacáronnos. Menos mal que Mario Luigi delle un bo escarmento. Ese comando alargador empeza a preocuparme. Os mesmos ordenaron a uns paxares que secuestrasen os nosos veciños. Mario Luigi, os paxares enormes están levando a xente. Voando con tanto peso non poden ir lexos, debe de ter a súa base nunha illa cercana. Pero mira que listo o tío do Catalexo. Ese comando alargador traes algo entre mans. Quizás estén levando a secuestrados á base. Temos que averiguar de que illa se trata. Unha estrella fugaz. Que ou algo na playa, cada vez pasan cosas máis raras. Vale. Vale, vou guardar aquí. A ver que contan estas. Xa pasastedes polo taller, queridas. Eso sona mal tamén. O que leva o fillo de virtudes. O que leva menudo currante está feito. Bastante con levarlle materiais e crea maravillas nun pispás. A miña impresiona a súa madurez. Ten a cabeza moi ben amueblada. Pois sí, pero últimamente parece ter os ánimos algo decaídos. Co ben que lle vai no taller, que pena me dá oíres. Quizás teña demasiado traballo, parecer nin siquiera saca tempo para ver a súa nai. Seguro que bota moitísimo de menos a virtudes, e viceversa. Que tráxico todo, é unha pena que as cousas sexan así. O meu fillo é todo o contrario, está desexando emanciparse. Igualiño que a miña, por min que o fan, así poderemos vivir nós tamén o noso aire. Vale. Aquí todos son benvidos. Vale. Bueno, é verdad que teño aí obxectos que teño que equipar. Antes vou vender isto, porque non me sirve para nada. Vale, xa deme ir a equipo. Vale. Cada vez que golpeas a un enemigo regenera vida igual ao 5% do daño infligido. Hostia, estas botas molan. E ademais aumenta ainda máis o dano do que teño agora e dame 2 puntos
en bigote, que eso aumenta a probabilidade de que fagas un golpe de sorte. Bueno, sin duda estas botas tan caralludas. Vale. Despois temos pantalón fiable, que me aumenta 7 puntos a defensa, aínda que perderé o efecto adicional. Mellor para Luigi, que lle dá 14 puntacos. Vale, despois temos outro martillo chulo. Hostia, teño dous. Ah, no. Pensé que... Bueno, claro, está equipado por mano, xa. Vale. Vamos a vender aquí o que sobra. O martillo normalucho fora. Pantalón normalito fora. Esto vamos a deixar. Vale. Nada. De momento vamos a deixar aquí. O que sí podo facer ahora algunha misión secundaria, porque vexo que ademais son as dúas en Illa Hoscilia. Que bueno, este xa é o que comentou agora aquí o compañeiro. Vai chegar de agora, espera. Antes de nada vamos a ir aquí. Activar o turbo, que quero ir a ver o peñón. Hostia, peñón bloquete. Este é un personaxe que sale en entregas anteriores, de feito, o bloquete este. Bueno, sale no viaxe ao centro de Bowser ou algo así, creo que se chamaba. Bueno, na primeira entrega hasta creo que sae tamén. Vale, vamos a dar aquí. Vale, vamos a ir á tubería. Este que ten que dicir. Por fin chegou a hora de revelar o meu proxecto. Que proxecto? Igual a cousa miña, pero... Ah, o das flores. Pero a que hora a illa está moito máis bonita. Vale. Menudo cambio. Ahora que hai flores, onde vai parar? É un pequeno xesto de agradecemento por conectar ao meu fogar, Isla Polipétala. Se saltas sobre eles con precisión, podes chegar voando a Telecañón. Vale. Ah, este para chegar máis rápido aquí. Vale. Bueno, al menos danlle utilidade, además de que adorne. Dame a mí que anda un pouco desconectada de Mario. A ver, por unha parte normal. Eu porque son fan desta saga, quero dicir, salvo, creo que unha das entregas se saleu en 3DS, unha ou dúas, vino xogando todos, e máis, é unha saga que sigo, digamos, é como a cando che gusta pois unha saga de videoxogos. E obviamente por ser da túa saga favorita ou que sea, pois sueles, digamos, estar máis informado do que sale ou non, normalmente, va.
E bueno, eu son moito de Nintendo, pero a ver, estas alturas xa o teño dito moitas veces, non? Eu sempre fui máis de consolas de Nintendo, aínda que xogo tamén en PC, son máis de PC que de Nintendo, pero bueno, entre comillas. É dicir, hai xogos de PC que me marcaron moito máis, pero son moi de certas sagas de Nintendo. E claro, o tema dos xogos de Nintendo é que hai moitas sagas ou moitos incluso personaxes que non todo o mundo coñece ou que algún coñece de así de refilón, por dicirlo de alguma maneira. Ao final é como a todo, se non xogas a certos xogos tampouco vas conocer todo, pero é normal. Vale, aquí non sei se se ven. Vale, si, vemos que unha misión está na plaza e a outra está arriba. De feito, unha entrega nova desta saga, porque como xa dixen antes, houve dous remakes. A entrega nova como tal, creo que esta había 9 anos que non había unha nova entrega. A última creo que é de 2015. Entonces é como cando xoguei o Metroid Dread. Aínda que hai varias sagas, digamos, dentro da saga digamos, do universo Metroid, o Metroid Dread que xoguei fai 2-3 anos é a secuela dun xogo de principios de dos 2000, bueno, non sei Metroid Fusion cando saleu, se 2002, 2003 ou por aí. Se estás falando de que eso, uns 20 anos ou casi que de diferencia entre unha entrega e a outra. Tamén son máis de Nintendo, Pocket Color, Advance, DS, DS Lite, 3DS e Nintendo. Pero non te... Hostia, pues... A ver... Tamén é verdad que si... A ver, sorpréndeme que si xogaches desde a Pocket non coñezas a saga Mario & Luigi, pero a ver, hai moitas, digamos que hai moitas entregas en xeral Nintendo. É fácil, digamos, perderse e non coñecelas todas. Se te centras en certos tipos de xogos, ao final non te moves daí, é normal, non? Que non coñezas todo, pero sí que me sorprende que si sí que xogas a tantas consolas. Sobre todo porque na Advance saleu primeiro Mario & Luigi. O Mario & Luigi Superstar Saga se chama. Foi a primeira entrega que saleu. E eu cando xoguei no seu día flipoume. O sea que para mí, ademais porque era moita xente moloulle o RPG que saleu o Super Mario RPG que saleu en Super NES, que de feito tuvo un remake en Nintendo Switch fai relativamente pouco. E a xente, pois, moita fan dese xogo, aínda que son moi diferentes. Bueno, moi diferentes tampouco tanto, pero bueno, son teñen moitas diferencias, digamos, estilos moi diferentes a nivel artístico e tal. Pero eso, que a xente moloulle moito cando sacaron esta primeira entrega porque tiña certas novedades e mecánicas que era moi fresco, digamos, na súa época. Mario, que oportuno. Estamos celebrando que o Conectar volva a recorrer a illa, pero esos paxarracos inquiétannos. Hostia. Fora. Ala vai. Hostia, levou un igual. Uf. Veñen a polos isleños, a saber onde os leva. Tes que axudarlos, Mario. Champiñón cura. Vale. A ver, hoxe en día tamén, sobre todo, hai tanta cantidad de xogos que é normal que un xa se perda e non coñeza todo, pero
digamos que os das sagas principais, digamos, personaxes principais como Mario e Luigi ou Donkey Kong ou Kirby ou así, sempre son máis sonoras, porque son personaxes que existen normalmente desde os 90 ou antes. Entonces suelen chamar máis a atención, al menos a min. Tendo en conta que moitos xogos teñen que tiña foron de dar. Vale, a ver, sí, é normal. Se tiña 7 anos na época de Advance, é normal. Pero bueno, na Nintendo DS saleu a segunda entrega desta saga. Non sei se saleu tamén a terceira. Creo que a terceira tamén é de DS. Sí, a terceira tamén é de DS. De feito, da primeira entrega da terceira fixeron remakes en 3DS. E ademais fixeron unha entrega a maiores. De feito, eu estou descubrindo nun vídeo que xo comentei o outro día, que a compañía original que desarrollou os Mario e Luigi foi a quiebra. O sea, este foi desarrollado por outro estudio, entendo. Aquí debería haber unha nova illa, creo. Pero bueno, eu ao final hai cousas que me entero porque tamén estou un pouco metido no allo, por decirlo así. Son moi fan de Nintendo desde pequeno. Bueno, un pouco normal. Vale, é verdad que tiña que subir aquí. Yeah. Como os pobres, que pasou? Vale, teño que ir por aquí pola esquerda. Ah, vale, que ao final igual ti vas tendo latencia na... Bueno, normalmente cando eu vou dicindo unha cousa, ti a mellor velo 30 segundos ou varios segundos despois. E a veces perdo meu ao que contestades. Sí, de feito, os remakes que fixeron do primeiro xogo máis do terceiro foi intentando aproveitarse do tirón desas entregas que tuveran bastante popularidade e así aforrar costes e tal, pero o problema foi que non venderon tanto como os entregas orixinais, creo. É que ao final este xogo, aínda que é unha saga bastante coñecida, é algo de nicho. É dicir, non... xa ti eres un exemplo, non? Se non che conocías vendo xogado bastantes consolas, pois é normal ao final. Vale, vamos a ver. Oh yeah. Merda. Prove Luigi. É que non podes esquivar eso, que é o peor. Merda, hostia. É que hai veces que os podes pisar e outras veces non. Toma. Suponho que tamén se meteu o tema. A ver, non se sabría dicir. A ver, os xogos venderon bastante ben, pero supoño que... A ver, agora non me lembro tamén os motivos, pero...
os xogos venderon ben, pero non sei se é que tuveron demasiados sobrecostes ou non me acordo o motivo polo que quebraran. Creo que porque non sei se facía máis xogos ademais dos Mario e Luigi, creo que os outros igual non lles iba demasiado ben. Pero bueno, a piratería fai mal, sí, pero non sei hasta punto de que quebrara esa empresa, non o sei. Toma. Uy, que lento pon aí. Vame debilitar a Luigi, o mellor. Pero igual me curo ahora. Sí, vou me curar. Vale. Acabo de facer dano a Mario, tío. Por pisalo. Joder, tómalo con Mario ahora, Merda, ahora debía saltar antes. Joder. Son puñeteros, Vale. A ver se os derroto xa. Joder, porque estes puxeronme máis en apretos. Foron os primeiros inimigos que me puxeron máis apretos, creo que incluso que os bosses que enfrentei hasta ahora, porque me comí moito dano. Porque o problema destes paxaros é que agarran a un fijo, non o podes evitar, e despois ainda poden dañar con un poden dañar ao outro. Gracias por salvarme a vida. A donde irán os paxarracos da xente? Isto é para vos, que menos. Vale. Vale, aquí vou me curar. Que boa falta me fai. De feito, a ver, eu non vou esconderme no sentido de que eu no seu día xogar a certos xogos de forma, digamos, entre comillas, non moi legal. Pero bueno, na Switch polo menos non se pode dicir que non se pode negar que non aportara, porque isto creo que xa di bastante, non? Faltame unha caixa, pero teño con este son 14 xogos, se non me equivoco, que teño xa da Switch. De feito, podo dicir, se me de equivocarme, que é a primeira consola na que teño tantos xogos comprados. Bueno, na Xbox con 360 compraos no, pero sí que regalaban co Xbox co Gold deste. En ese non sei cantos cheguei a ter, pero en posesión, digamos. Pero así en físico é a primeira vez que pillo tantos. Pero a ver, tamén por como podo permitir. Obviamente, se non, habría moitos xogos que teño aí que non o vese comprado. Xa, a ver, eu a DS de feito tamén a pillei no seu momento, con certo cartucho especial. Eso, que con pouco de inversión pude xogar e incluso rexogar algúns xogos que xa xogara. Pero bueno. A mí o que eu aí non me vou meter
se o que o fai está ben ou está mal, pero o problema é a xente que o fai con regodeo, como en plan, quero dicir, hai veces que a xente, incluso sagas que lle gustan ou das que son fans, chegan a piratealos igual, ou sea, que teñen a Nintendo Switch pirateada, ou que incluso xogos que non lle terían por que chamar a atención tamén, o sea, ao final quero dicir, a ver, tampouco é que vayan a facer mal, porque é verdad que se ti un xogo non o ibas comprar, tampouco lle das pérdidas como tal. Pero bueno, é que aquí sí que nese tema podese falar largo extendido, o sea que... Pero o que eu sí que vexo moi mal é que en Switch pasou moito, é o feito de que a xente, bueno, que se filtre polo que sea un xogo antes da súa data de saída, e a xente o xogue antes. Xa non solo porque a veces che spoilean a historia e cousas así sin ti poder xogalo, sino polo feito ese de que unha persona que ainda os apoia e compra o xogo de forma legal, ten que esperar máis que esa xente. A ver, eso é verdad que co tema de internet hoxe en día é moi jodido poñerlle control. Pero bueno, eu sí que algo que en Switch non me gusta nada como se puxo eso. E por eso tamén Nintendo se chegou a poñer bastante bruta nese sentido cos abogados e tal, que non sei se sabedes que demandou aos creadores dos emuladores de Yuzu e tamén chapós de Ryujins. Pero bueno, foi tamén por eso, por lo que estaba comentando agora, parte porque liqueaban os xogos antes da data de saída, e os emuladores non son ilegais, pero as ROMs como tal sí que o poden chegar a ser, xogar, conseguir ROMs, o sea, conseguir ROMs en internet, sobre todo facelo antes da data de saída, porque eso demostra que o xogo non o tes, entonces non pudeches facer a copia de seguridade de típica excusa de dicir, é unha copia de seguridade, non. Se o tes antes da data de saída, máis probable é eso, que o conseguiches de internet. Entonces, claro, aí xa se ve todo. É eso, que eu xa sempre digo, hoxe en día vale que a mellor na Switch no, pero en xeral hai xogos a barrer hoxe en día, como para chegar á necesidade de ter que piratear para poder entreterse, digamos. O sea, hoxe en día tes de sobra formas de conseguir xogos gratuitos, como os que regala Epic, ou incluso moi baratos, en PC sobre todo. Estos días miña nai solo pensa en tesón, eleva na alma e no corazón. Supoño que é a sesión de toda nai, pero cando encontra o tempo de coidarse. É unha maldición este desasosiego, e será peor non sentir tanto afecto. Vamos a ver que quere virtudes. Ah, hola rapaces, como ides? Polo que vexo tan alegres como sempre. Estou un pouco pletórica de enerxía, como nunca. Xa, notaseme cando algo baixa de ánimos, non? Non para de pensar en tesón, sabe apañala solo, pero ainda así. Por que non lle dades este? Recebeu unha carta e unhas moedas manchadas de barro. Dirá que non sabe por que me preocupo tanto, pero unha nai é unha nai. A orde de nai, vale. Bueno. Eu é verdad que tamén eso, en Switch xa vedes que comprei bastantes xogos e hoxe en día por xogos hai moitas opcións, pero obviamente sempre che tiran máis aquelas entregas
que che gustan ou bueno, sí, que che gustan as secas, que máis ganas tes de xogar. De feito, por poñer un exemplo, eu tamén son moi fan da saga Warcraft, no seu día xoguei moito ao World of Warcraft, tamén servidores privados. E claro, para min o problema do World of Warcraft é o tema da suscripción. Ainda que sí que me parece cara, é un xogo que se ti solo xogas a eso ou xogas moito a ese xogo, non me parece malo, o sea, non é tan caro entre comillas, porque a ver, aí se nos poñemos a analizar tamén hai tela, non? Pero o que quero dicir é que é un xogo que de por sí dá bastantes horas de vicio, como que pode valer a pena pagar a suscripción. Pero é o malo que vexo da suscripción duns xogos como o World of Warcraft, é que é como que sintes a obligación de xogar para poder aproveitar digamos o xogo, non? É dicir, eu por exemplo houve unha época que xoguei oficial e compraba 2 meses, compraba en Instant Gaming por exemplo, compraba un par de meses e xogaba. Pero claro, eu a mellor durante esos 2 meses pegaba un vicio enorme co WoW. Pero é que había días que se non podía xogar nada ou había unha semana que xogaba poucas horas, era como que me fastidiaba, porque era como que estaba desaproveitando que a suscripción dese mes. Era como que non sentías que o amortizabas ben se non te pegabas unha boa viciada. E se che cadra un mes que non podes xogar porque, pois eso, por motivos personais ou por traballo e tal, porque ao final ao traballar tamén tes menos tempo, a min fastidiame, a min concreto. O sea, a min, por exemplo, o WoW, un xogo que eu facilmente lle podía chegar a botar a veces máis de 5 horas ao día no seu momento, cando a mellor me pillaba sin curra e tal, ou que incluso 5 horas as podía botar tendo curro, xogar un par de horas ainda que é suficiente, a min quedábase medio corto. E claro, pagar por un xogo unha cuota mensual para xogar solo, eu que sei, entre 10 e ponlle entre 10-15 horas á semana, que ainda son horas, pero eu que sei, a min antoxábaseme corto, porque ademais no WoW hai cousas que si xogas pouco non avanzas tanto. Pero eu creo que neste caso xa teño mencionado que eu quizás o motivo polo que tuven ese problema era porque non tuven amigos cos que xogar o oficial. Eu creo que é o típico xogo que gana moitísimo se xogas con amigos. É o de se te podes farmear a cuota, sí, pero houve unha época que creo que era viable, pero despois é un desmadre. O sea, vale che cartos do xogo, pero chega un punto que ahora mismo creo que é un desmadre. O sea, ti antes podías chegar a farmear a cantidad de ouro suficiente, a mellor en menos de 2 semanas, ponlle, desa forma xa conseguías un mes gratuito po mes siguiente. Pero xa te tiñas que poñer a veces a farmear como un tolo, o sea, perdías tempo farmeando e non disfrutando do xogo como tal. É dicir, podías conseguir ouro a mellor a vez que disfrutabas, pero ao final tiñas que sacrificarte un pouco para poder conseguir o mes gratis. Pero que despois chegou a un punto que incluso farmeando a de Dios nun solo mes non conseguías a mellor a cuota do mes gratuito, para conseguir o mes gratuito. E ademais estamos falando de que te quedabas sin ouro, porque se gastabas na ficha esta de WoW, despois, de feito, non sei agora se sigue podendo, creo que non. Antes incluso podías poñer en subasta as moedas. Pero eso, que ao final
hai xente que había unha época que sí que che podía salir a conta de vez en cuando pillar un mes, o sea, ti a mellor xogaba 6 meses e despois tiñas, pois, solo por viciar podías chegar a canxar 1 ou 2 meses gratis, que podía che cundir, non? Pero ao final chegou un punto, creo, esta é a miña opinión, ou como eu vexo, que chegou un punto que eu creo que non valía tanto a pena farmear a drede a moeda. Eu sei que sigue existindo, pero que é unha burrada o que vale. Entendo que agora tamén o ouro se consigue máis facilmente, obviamente, pero precisamente canto máis fácil se consigue o ouro, máis cara é esa moeda. A ver, eu dito, ademais é un xogo no que eu, por exemplo, gústame moito. Na época que xoguei eu sempre disfruto e puñome con pijadas. Eu de feito no seu día molábame moito explorar solo o mundo e ver os detalles, porque eu veño de xogar a Warcraft 3, que é o xogo de estrategia que xusto anterior ao WoW, e disfrutaba moito deso, non? O problema é que, claro, ao final se te posa a enredar ainda é peor, ainda avanzas menos, ou ao final é como que eu pillaba 2 meses e para o vicio que eu quero quedábanseme cortos, e é como que a veces ademais sentíaste presionado a xogar. Eu, por exemplo, comprara o New World, aínda que para min foi unha decepción, teño que dicilo, que ao final ningún MMO que xoguei me enganchou tanto como a World of Warcraft. Eu comprara no seu día o New World porque dixen, este é un RPG que, o sea, un MMORPG que compro, e como non ten suscripción, aínda que me ralle e tal, se o quero reanudar 5 meses despois, non teño que pagar para volver a xogar, nin me teño que rayar polas horas que lle bote, nin nada. E ese é o problema que me pasa co WoW, que si me rayo por eso, e aínda que poida permitirmo perfectamente, pero bueno, eu creo que ao final todo se resume no que dicía antes, que eu creo que no WoW nunca me coincideu. Cando xoguei en servidores privados, sí, pero despois no oficial nunca me coincideu de xogar con peña conocida e sobre todo con amigos, porque eu creo que é un xogo que con amigos gana moitísimo. Facer mazmorras con 2 ou 3 colegas gana moitísimo ese xogo. Sei o que é e sei que gana moitísimo. E solo, para min perde moitísimo o xogo. E ademais eu son moito de ir á miña bola se non xogo cos amigos, entonces bueno, a ver, obviamente se xogas por exemplo agora, hai tanto territorio novo desde que o xogo, desde as primeiras expansións, que agora mismo é unha locura. O sea, chegou a un punto no que xa tuveron que simplificar eso, porque chegou a un punto no que é un desmadre. O sea, tes demasiado contido e podes te chegar a perder, e eso que eu conozo un pouco, ou máis ben coñecía o lore actual, xa estou totalmente, bueno, totalmente non, pero estou bastante desconectado. Entonces eso. Dice Sullivan, o enfermo, que se volves ao WoW vai contigo. Pero el xogou ao WoW, ou simplemente quere probalo. É que, a ver, eu sei que é un xogo que disfrutaría se volvo a xogar, pero ao mesmo tempo eu teño que reconocer que tamén é un xogo que prefiero estar alexado del, porque eu sei que me podo enfermar directamente xogando ese xogo. Deso xa teño tamén, Vale, vamos a seguir aquí, que ao final estou Caleria. Dime aquí, Tesón, necesites que faga algo. Miña nai escreve unha carta. A ver, imos chorar un pouco.
A ver que di. Querido tesón, como estás? Parece que foi onte cando tu irmán e tío vos marchastes. Pero botote moito de menos, estaréme facendo maior. Cando se abriu a terra pasei moitísimo medo. Comparada con iso, que vivades solos non é nada. Bueno, casi nada. Comes ben? Ven a verme máis a menudo. Farei croquetas. Estou ben, por certo. E xa non sei que máis escribir. Cuídate moito, non pares nunca de darlle ao martelo. Sempre que as croquetas, tío. Anda, estas moedas están manchadas de barro. Ai, que muller. Envíame diñeiro que o ganou esculpindo. A vosa nai querevos un montón. Gracias, mamá. Vou a forralas e só as gastarei en algo importante. Espera, isto non é barro. É chocolate. Ah, por certo, postdata. O outro día o veciño fixo moedas de chocolate. Comí un montón, pero guardei unhas poucas. Bicos, mamá. Xa non son moedas como tal. Que detallazo, se hai que querela. Pois si, irei a visitar moito máis a menudo. Ah, e gracias por terme a carta. Vale. Eu vou o dito, non é que o bote de menos, porque é un xogo que sei que podría disfrutar, pero ao mesmo tempo tamén me engancharía de unha forma enfermiza. Entonces, por unha parte, prefiero estar lexos del, por unha parte, porque senón creo que me engancharía cousa mala. Entonces, a mellor cando, bueno, non sei se é unha tontería, a mellor cando me xubile ou así, igual volvo ao WoW, se sigue existindo, para lá, a mellor sí, ou existe unha secuela. Sí, ademais é que é un xogo que está feito para iso, é contido constante, por eso digo, se realmente tes con quen xogar ou así, ou alguén con que compartas. Por exemplo, eu sí que teño que dicir que a min causaba algo de envidia as parellas que lles gustaba o WoW en común e xogaban xuntas, porque hai veces que eso a mí se me facía raro, sabes? En plan, que a veces xa que os dous vos gusten as mismos videoxogos, ou que vos gusten os videoxogos incluso, pero que vos gusten as mismas sagas a veces é complicado, pero que os dous vos guste o WoW ao mismo nivel ou hasta o punto de xogar moito. Pero bueno, é como a todo, ao final, se vos gustan as mismas cousas, non ten por que ser o WoW, pero no, se non o digo por eso, digo que non me coincideu. Pero xo digo polos amigos en general. Eu teño un amigo que sí que chegou a non aprobar por min e xoguei con el durante unha época, pero ele ao final non lle molaba tanto como para dedicarlle tempo. É o típico que xa sabes que non vai chegar ao nivel máximo antes de que se aburra do xogo. Isto acórdame como cando saleu o Lost Ark. Eu chegara a botar 200 e pico horas nos primeiros 2-3 meses, cousa que despois tamén o deixei, non? Pero e moitos amigos meus, aínda que lle viciaron moito, quedáronse atrás ao final. O sea, non, ao final era imposible que se non lles gustaba ao mesmo nivel que a min chegasen a xogar moito. Ao final tamén os MMOs, RPGs ou os MMO en xeral son de nicho, non a todo o mundo lles mola. E a min pasoume con outros xogos. O sea, eu teño xogado a outros MMO como New World ou Guild Wars 2 no seu día, que bueno, este tamén lle dera bastantes horas. Pero como World of Warcraft non me enganchou ni un.
Puderonme gustar máis, gustar menos, xogar máis, xogar menos, pero da mesma forma non. E non digo porque o WoW sea especial, que o é tamén, non? Pero eu é polo que vos decía, viña de xogar a Warcraft 3 no seu día, conocía o lore, entonces eso creo que dáballe bastantes puntos ao final. Hostia, aquí hai un regalo, non sei se pode chegar a él agora, creo que non. Pero que vamos... é verdad que caera aquí algo, que é unha estrela. Non caeu, vina voando. Basta de bobadas. Hostia, Aurelia. Chama Aurelia, non son ninguna estrela fugaz. Este é un personaxe dunha entrega anterior. Si son Mario e Luigi. Esta de que os coñece tamén do Reino Champiñón. É que esta digamos que é a equivalente ao Porco Polo noutro xogo. Sí, é normal. É normal. Isto agora non importa, hai noticias moi graves. Estaban coa princesa Peach tan tranquilas as dúas. Isto foi na illa Atraxia, unha de secuestros. Diouse parda. Estás xa máis calmada. Aclarémonos, o Reino Champiñón de Mario e Luigi ten unha princesa que se chama Peach, non? Eso é, mencionei xa esos polos tan raros. Pero entón están secuestrando a xente de moitas illas. A princesa Peach é moi lista, dudo que a capturen os meros paxarracos. Pero busquémola por si acaso. Porfa, Mario é irmán de Mario. Esa tal Peach parece unha persona moi importante. Importantísima. Sobre todo para os nosos tres, verdad, Mario e Luigi? E agora que pasa? Ah, vale. Había que avanzar na historia para que se conecten aí. Vale. Establece un nexo entre correntes. A árbore. Que foi eso? Que pasou? Creo que a árbore quere mostrarnos o camiño. Veña rapaces, a isla Atraxia. E os paxaros non vamos a buscar o comando alargador e a xo. Temos que seguilos e rescatar a toda a xente que secuestrou. Razón non che falta, chaval. A donde se dirixen os paxaros? Non creo que podan voar largas distancias. Deben de andar nalgún islote cercano. Entonces podemos ir á illa Atraxia e buscar antes ese illote. Pondrémonos en marcha en canto estedes listos. Outra cousa que se me ocurre. Ahora que sabedes fabricar clavixas, podremos volver ás illas conectadas e recoller fulgas. Para crear clavixas novas. O alumen veranos como o tomillo ao polvo. Vale. Mira, unha misión e aparece en vermello. Quer dicir que pode desaparecer se avance. O primeiro é darlles duro aos malos, e logo axudaremos a xente con calma. Supoño que ten sentido. Será mellor que vayamos a polos malos antes de nada, así non habrá máis vítimas. Ir a polos malos sona ben. Fagamos que nos leven antes de que escapen. Os plans de Show. Que planeará facer Show cos isleños que está secuestrando? Trata de averiguar. Disponible por tempo limitado. Algúnas misións só están disponibles temporalmente. Deixarás de ter acceso a elas ao avanzar na historia. Se queres completar alguna delas debes facelo antes de progresar máis. Non, pero sí, non queremos estorbar. Animos desde a distancia. Así tamén axudo eu, Este que quere dicirme. Localizamos xa algún illote.
Trátase de diminutas illas que flotan no mar e non se poden conectar á nao. A pesar de ser de reducido tamaño, cada illote ten un nome propio. Ademais das principais illas de Concordia, os mares tamén están repletos de illotes de menor tamaño. Nos illotes verás todo tipo de aventuras, algúns están cheos de enemigos, outros esconden misteriosos rompecabezas, en algúns abundan obxectos ou moedas. Mario e Luigi poderán alcanzar estes illotes por medio do telecañón da illa Nao. En eles non hai faros, polo que non se poden conectar, pero hai cañóns que che permiten regresar. Mentras navegas entre as illas principais, presta atención e trata de realizar novos illotes. En conclusión, se avistas un illote, convén visitalo, podría contener algún tesoro. O sea, ainda hai máis movidas, o sea, hai illotes que solo podes visitar cando estés cerca deles. Vale. Vale, había unha misión que acabo de coller ahora. Illote Pizca. Ah, teño que ir a un illote. Buah, o problema é que teria que atopar o illote primeiro. Pois, vamos a ver. Alegro un montón de verbos, pasou moito tempo. De modo que solías ser cómpres aventuras. Pois únete á búsqueda da princesa Peach. Eu, que falta vos fago, Mario xa che ten a ti. Este non é o meu mundo, aquí o experto eres ti, o posto de axudante é teu. Cuida ben de Mario e Luigi, vale? Oi, por fin, xa sabía eu, son unha guía de pata negra. Aléame oído, conto contigo. A verdad que me molan sempre os cameos estos de personaxes de entregas anteriores que aparecen así de repente, digamos. Vale, vamos a activar o turbo e a ver se nos aparece. Hostia, así que baixa este. Igual estará por aquí. Sí que se extenderon con esta zona, ¿no? Espera, hai unha curiosidade que quero ver. Hai aquí o Toad, que é o que se supón que fai que acelere. Quero ver se meter unha animación a que se ve que meta o turbo, porque me deu curiosidade agora. Se lle activo o turbo... Ah, pois sí que se ve. Detallazo, Detallazo. Vale. Vale, parece que aquí non hai nada. Vou ter que ir a outro lado. Ou non sei se terei que volver aquí, pero aquí xa está. Que che pasa, Sullivan? Tan mal estás? Igual puden darlle aquí, xa que pasaba cerca. Pero cantas movidas hai aquí, Vale, vamos a ver se a que necesito. Illote Pizca, pues xusto ao que quería ir. Doulle un cabezazo. Está pa foto. Pero tan mal se puxo. Porque a verdade, está pocho. Non sei. Tamén
Bueno, isto pode ser relativo, pero tamén pode ser, podríase dicir que é putada tamén que lle pase un venres, non? Que xusto un venres se poña mal. Aínda que sone un pouco raro, eu a veces prefiero que poñerme mal nun finde que pola semana, non? O de faltar ao traballo a mí non me mola moito. Ou que non estés o suficiente malo pa non faltar, pero sí pa levar mal o día aí, digamos. Ah, vale, bueno. É que este tino... Vale, vamos a ir a esa. O que pasa é que se esa illa non se conecta, en teoría a outra, como vai ás voltas, podrías perderte por aí. Hostia, está aquí o... Levadeos. Si, o meu general. Pondrémonos a traballar coa isla Nectar do gran faro do mar Ardelada. No auxilio. Xa basta, paletos. Pódese saber que é ese dichoso a isla Nectar. Non sei que tramades, pero xa estades mandando esos paxarracos que regresen. Quenes sodes? Mario e Luigi, meu general, son o dúo bigotudo co que xa nos topamos antes. Tratan de desbartar os nosos plans na illa de Solita. É dicir, o meu comando apagador, non logastes derrotalos. Non foi culpa miña, Arga pifiona. E se me permite o meu general, recordo que somos o comando alargador. Eres un chivato, Alar. Serás. Non é culpa miña que seas un inepto. Se non sabes facer ben as cousas, atende as consecuencias. O noso objetivo é coller máis fulgas láureas para producir a isla Nectar. Xa perdimos bastante tempo con estos insolentes. Seguide secuestrando isleños. A orden, meu general. Por esta vez libradeos. Para a próxima non teredes tanta sorte, listiños. Non vos sabedes ca vosa. Xa o veremos. Eu sinto, pero menos que non se me caiga a man, non falta traballar. A ver, temos que facer algo con estes tipos a deixar. A ver, eu depende, pero eu sí que teño, por exemplo, no traballo actual, sí que teño estado chungo e seguir, pero sí que creo que estuve, non sei se nunha ou dúas veces que me puxen tan mal que dixe, mira, marcho porque non, aquí además podía ser preocupante. Aparte, xa non che falo de que cando tes algo vírico que podes contagiar, pero cando va a ser máis molestia que outra cousa. Ahora, que é verdad que teletraballando, por exemplo, é distinto. Eu teletraballando sí que teño estado mellor al jupachucho e darme igual. Ahora, se eu teño que ir á oficina e estou mal, pois ou aviso ou eso. A min dunha vez pilloume na oficina e marchara, porque estaba así con sudores fríos e tal, e non ganaba nada con estar ali. Ahora tamén che digo que depende que tipo de traballo. Claro, a ver, é que tamén hai situacións e situacións. A veces, según o tipo de traballo, podes ser unha liada. Por exemplo, se ti tes que facer un traballo físico e tes mal unha perna, pois podes provocar un problema maior. Podes a mellor cometer un accidente ou podes ser un lastre en xeral ou xa me entendes. O sea, o problema é que xa a nivel de seguridade ou incluso de protocolo e tal, pois non ten moito sentido, non? E xa non digamos cando tuveches botas aceleradoras. Xa non digamos cando dependes cando depende outros de ti. Por exemplo, o típico traballo que é en parella ou en grupo, pois obviamente podes afectar
a outros traballos en cadea, eso pois é un problema. Xa, pero a veces non é cuestión de querer, é cuestión de que non é apropiado, basicamente. Pero bueno, eu tamén sei de xente que é ao revés, quero dicir, hai xente que incluso que demostrando que estás jodido ainda che din eres un blandengue por non ir traballar, porque eu tiño traballos no que o típico que tes gastroenteritis non che ten por que impedir traballar, non? Pero por eso dicía, depende do traballo. Hai traballos nos que se ti tes que facer un exercicio físico, pois cambia moito o conto. Hostia, Madialevo, benvido por aquí. Moitas gracias por ese Prime. Estou aquí de leria, porque a verdad que hoxe está sendo un stream de bastante leria. E eu, como son de enredar, caerían ya algún destos patáns, mellor para nós. Deberíais probalos en algún combate. Vale, era a recompensa da misión. A ver. Botas aceleradoras. Cando derrotan, entendo que é en plural. Incluso se Mario vence. Cando derrotan a un enemigo, a túa velocidade aumenta un 30%. E ademais as botas danche 8 puntos de en daño de salto e 2 de velocidade respecto as que teño agora. Pois sí. Bueno, un islote un pouco raro. Vale, esperade. Ui, que casi me tiro. Se vou por aquí. Un champiñón vida extra. Hai algo máis que se me pode escapar por aquí. Igual hai algún bloque invisible destos. Non ten pinta. Pero a ver, o tema das enfermedades e o traballo sí que sería un tema que daría para bastante tempo falar, pero bueno, é que aquí hai moita xente que está mellor a favor ou en contra, pero bueno, eu teño visto auténticas animaladas. Hai cousas que para min son animaladas. Por exemplo, eu teño visto en empresas de traballo manual, non? Que por exemplo, como os Ravesa ou Cortizo, teño visto casos de xente que a man escallolada ali. É verdad que hai traballos que ti podes desempeñar co brazo escallolado, pero xa é a imaxe, tío, porque ti vas, imagínate, xa non che digo unha inspección, pero ti imagínate que vai ali unha visita e tal, e ven o traballador cunha man escallolada, tío. A outra cosa é unha persona que a mellor, pois, imagínate que é un encargado que só ten que dar órdenes ou facer certas cousas así, ou que pode, al menos algunhas veces, non depende de que o brazo teña ben, pero que en xeral hai animaladas que eu tamén hasta non sei se unha vez vin a un fulano indo en muletas ao traballo porque tiña mal un pé ou tiña mal unha torcedura de tobillo, tío. Non se vai ao traballo en muletas, tío. Salvo que depende do traballo, non? Pero me refiero, se ti é un traballo manual que tes que andar desplazándote ou facendo, tío, colla baixa punto, tío. Aínda que sei que hai situacións as que non cha dan, sí, é moi lamentable, moi lamentable. Eu sei que, por exemplo, obviamente usar un ordenador, se ti tes mal un pé ou unha perna, non che impide usar o ordenador. Pero se ademais o teu traballo non só implica estar nun ordenador, sino ter que moverte por un sitio para dar soporte ou que sea, obviamente que teñas mala perna implica que non vas poder desempeñar ben ese traballo.
Outra cosa que che den a opción de teletraballar, por exemplo, se estás mal, pois, nese caso lesionado, pois sí. Pero aí xa é un caso específico, non? Se ti tes un traballo compatible con ese malestar, vale. Ahora, se ti tes que facer traballos en altura e cousas así, é unha animalada, Eu teño visto animaladas facendo traballos desos. Sí, no, está claro. Que conducir eso, dependendo de como teña a perna, pois tampouco é plan, non? Ou se tes que ir andando, porque, a ver, hai xente que pode ir andando se lle queda cerca, non? Tens que contarlle a Coneto o da Isla Nectar. Oh, yeah. É verdade, o da Isla Nectar este parece o contrario do que están facendo eles ao final. Os boros con... Eu doalle nun ordenador, pero co dedo gordo do pé esmagado en 4 anacos. Uf, sona doloroso. A ver, é que aquí o dito, aquí pode falar largo e tendido, pero eu sigo dicindo que dependendo do traballo, é que eso ollo, porque ademais o que dis ti, podes ir arrastrando de tal, pero é que só ao final é que se aproveitan de ti, porque se nunha situación así ainda vas traballar, imagínate noutras que non estés mal ou tal, ponche a abusar de ti. Claro, ao final para a empresa dirá de puta madre, sabes? Se che valoran de puta madre, quero dicir, a mellor se che pagan despois ou che suben o salario, o que sea, pero non suele ser algo que suelan facer as empresas. Boas, debullador, mancorrois como vai a vaina. Vai indo ben, ainda que hoxe estou enredando. Eso que a ti non che gusta. Eu sei que... Sí, por eso digo. Eu entendo o que dis. Por eso que hai situacións e situacións. Pero hai que ser consecuente, quero dicir. Hai veces que nós por querer corresponder a un traballo ou aos nosos compañeiros, porque a veces os nosos compañeiros pois poden verse máis abordados de traballo se nós non estamos, pois eu entendo que a veces eso, queremos esforzarnos para que outros non teñan que cargar con máis traballo, o que sea, pero que ao final se te enfermas tampouco, é que, vamos a ver, é que non o tes que ver así tampouco, o sea, porque a mellor o problema é que podes enfermar e seguir traballando, pero a outro compañeiro teu se enferma non vai dudar en marchar. Non é que esa persona faga mal, é que o normal é que se estás enfermo non vais traballar. Pero claro, aquí hai moitos matices. Hai traballar según che paguen, soldo mínimo igual a traballo mínimo, e cada un ten que ir polo seu. Sí, está claro. É que aquí, por eso dos días, isto dá para largo atendido. Aquí hai moitos matices. Pero bueno, hai situacións nas que pode ser comprensible se é unha empresa que ademais che corresponde moito e tal. A veces é como que non queres fallar ou sinteste mal pero hai un límite. Incluso nesas situacións, se estás realmente mal e a túa salud incluso se pode peligrar por traballar, é que é absurdo, o sea, é absurdo. Ou que incluso se vas a estar traballando así moi mal ou tal, non, o sea, é absurdo. Eu entendo que, por exemplo, o caso que vos poñía antes, se ti estás mal dunha perna e podes teletraballar porque traballas nun ordenador e podes teletraballar, evidentemente iso é compatible. Ahora, si nesa mesma lesión tes que ir a unha obra, ter que desplazarte en coche para chegar á obra, ter que moverte, cargar pesos e tal, non é compatible. Non é compatible por moito que ti che fastidie e tal, eso vai xa mellor retrasar a recuperación da perna e ainda por riba pos nun problema tamén á empresa, porque vente ali coxeando e traballando e
Eso como moi legal non sei se é, pero bueno. Hola Mario e Luigi. Coneta, traemos malas noticias. O de Coneta ainda me sigue podendo un pouco o nombre este, Coneta. Ese nombre sí que... Ainda que sei que ven de conectar e tal. Están rindo furgas lóbregas para obter a Isla Néctar? É unha especie de enerxía ou sustancia. Oíres falar de algo así? No, non me sona nada ben. Quizás yo tamén quere dar coa princesa Peach. Entón a princesa Peach estaría en perigo. Temos que ir á illa Atraxia canto antes. Habría que ver el canto de cabrón e o patrón, claro. É que... A ver, eu xa vos di... É que aquí hai situacións e situacións. Eu sei que hai xente que está mal e non o a mellor vai traballar igual sin dicilo porque sabe que lle pode traer problemas. Problemas do estilo de é que me poden botar ou cosas así. Pero claro, é que aquí hai moitas matices, insisto. Porque en xeral, se ti podes demostrar que te obligan a ir a traballar estando enfermo ou estando mal, a empresa callo o pelo, o sea, pode levar unha demanda como a un templo. Ahora, hai situacións nas que a mellor isto é jodido demostrar, ou a mellor según o tipo de lesión ou enfermedad vanche poñer pegas ou que sea. A ver, hai moitas situacións, xa non che falo de que cando a necesidade apreta que, puf. Pero bueno. Esta flecha solo te permite ir nun sentido. Oh, vaya. Pois aquí hai que activalo todo. O tope é ir correr en muletas. Que si é o que mencionei antes. Eu cheguei a ver a un en muletas ir ao traballo. E non un traballo de ordenador, precisamente. Que pasa con patrón? Terás queixa, Manuel. No, eu non falo do meu encargado ni nada. Pero eu sei de outros traballos nos que sí que podes ter un encargado cabrón e xa podes estar todo enfermo que ti queiras que... O sea, eu sei que hai xente, por exemplo, que ten a mala sorte de que é moi enfermiza. A mellor, pois eu que sei, en época de inverno, pois sempre colle gripe, ou cando chega a primavera está seguido resfriado, que a ver, o resfriado como tal é algo que podes lidiar, pero a mellor tamén se pon moi mal e ten fiebre ou que sea, non? Entonces, en moitas sitios, pois ese tipo de xente, pois algúns encargados ou xefes, pois non lles gusta nada, obviamente. Sí. Hostia, xusto a illa que necesitábamos atopar. Illa Atraxia, o sea, vai a atraccións, por eso se chama Atraxia. A ver, é que hai tanto que se pode matizar. E ao final, hai xente que lle morreu. Que lle morreu. Bueno, claro, é verdad, non estábamos vendo o lado contrario. Que hai xente que se aproveita dicindo que está mal cando non o está. Ou que lle morreu un familiar. Claro, tamén hai o contrario. Hostia, acaba de aterrizar ben o Luigi. É verdad que ahora mismo, falando do tema, non víamos a contraparte. Que nese sentido tamén é moito cabrón, Eu diría que é moito máis. Tamén debido a esa xente é polo que hai outros encargados que cando hai xente que enferma de verdad non lle gusta que este faltando moito porque pensa que lle están liando. Claro, a veces poden ser roñóns con razón.
Sabemos que a princesa Peach está na illa, pero ¿dónde exactamente? O sea, ¿onde exactamente? Ala. Menudo bo acabades de marcarvos. Foi unha pasada. Como fixestes? A que viñestes? Viñemos lanzados en cañón. Buscamos unha princesa chamada Peach. Son noche de algo. Unha princesa de verdade. Por certo, que pinta ten? Que leva un vestido rosa. Sónavos. Non, creo que non vimos a nadie así. Podría estar na plaza xunto á fonte, pero... Pero que? Para chegar a ela tedes que cruzar un laberinto. E se non fixechedes antes, costaraos. Va, será pan comida. Que si, rapaz, el laberinto a nós. Éntrase por aí. Tede cuidado, últimamente uns paxarracos dedícanse a sobrevoar a zona. Que vistas de vértigo. Ai no, da yuyu, socorro. Se alguén se perde no laberinto, esos paxarracos lévano voando. Tantas medidas de seguridade para este. Con que esos paxaros tamén andan por aquí. Non, si verás ti. Espero que a princesa Peach este ben. Vamos a darnos vidilla. Sorte, se la encontres a princesa. O peor non é que falten moito, o peor é que sentir que te estén chuleando. Xa. Nem sei saber. Sí, é que ao final a isto me refiero. Podes, ao final matizas. Claro. Xa nin falar da xente, por exemplo, que me ten comentado a mí un colega. Te imagínate que eres un autónomo e tes unha persona traballando para ti que chegou no rea desa forma. E que ainda por riba sea unha persona, como di Oraganos aí, que leve moitos anos. E a mellor teslle que pagar un pastizal se a despides. E hai xente que xa xoga con eso. Hai xente... Podes crear novas clavijas. Vale. Hai xente moi cabrona nese sentido, Pero bueno. Un bo amigo meu está aí na plaza, pero non temos forma de quedar. Antes chegábase polas conectarillas, pero ahora hai que cruzar o laberinto. Jo, odio os laberintos, meu amigo tamén. Boto de menos as nosas charlas. Joder. Benvidos, presionados ben antes de entrar no laberinto. Os super champiñóns creo que vou comprar uns cuantos. 10, ben. Ainda que sei que nos van a acabar dando e que os vou acumular, vou comprar porque sin telos non é boa idea. Xarabes. Isto de momento debía chegar. Vale. Hostia, martillo rompe espiñas. Inflige un 30% máis de dano aos enemigos con pinchos. Pantalón tándem. Vale, isto xa o vira. Va, este non me mellora tanto. Se yo comprar para Luigi. Voy a comprar a Luigi. Sí. Y ahora vendemos o picnic. Hasta a próxima. E de nos a centrar no laberinto, pois advirto-vos que é máis difícil do que parece. Pides ter que procuravos o vosso propio camiño. Sabes o que quero dicir? Unha vez que estedes dentro, entenderedelo. Ui. Non sei se empezalo, pero ahora tamén teño curiosidade. A donde levarán a xente esos paxariños tan grandes?
Se van a algún sitio ciber eu tamén quero ir, pero non me preocuparías. Joder, co chaval. A belleza princesa a que buscades está na plaza da fonte, fora do laberinto. Recomendo que vayades con ollo. Estes días o laberinto está repleto de monstros. Ahora un champiñón. Sabedes que vin... Sabedes que vin fai pouco un día que chovía. Algo que brillaba sobre a cantarilla, quizás un fantasma, por se acaso acercadeos con ollo. Vale. Dixéronme que andas en busca dunha princesa, que romántico, pois se non o sabíades é un método oficial de Atraxia, a moita honra. Cando vos adentredes no laberinto hai un lugar que é parada obligatoria. Refírome á praza central. Desde ali podese observar todo perfectamente. Eso sí, nin idea de como se chega. Donde vexades unha torre bastante alta, aí está sobre todo a plaza central. Intuyo que a princesa pasaría por aí, así que acercadevos a investigar. E logo deberíades botar un ollo por aquí. A fin e a cabo, todos os que deciden recorrer o laberinto acaban neste sitio. Seguro que a princesa non será menos. Bueno, e para terminar, esa é a saída do laberinto. Se a princesa logrou cruzalo, debería andar por aí. Non sei no de boa tinta, por algo son un método oficial de Atraxia. Eu sei que o humor tamén desta saga de xogos é bastante simplón, pero a min mola meu humor en particular deste. Bueno, hai moitos xogos que ten un humor moi específico, é como a saga Borderlands, que tamén me mola, que ten así un humor máis ben tirando a negro, que me mola tamén, pero o absurdo é así, digamos, payasete que ten este xogo, pois tamén me mola. Ao final o humor nos xogos mola sempre. Vale, vamos, isto é un bicho novo. Merda, non lle dei ao bicho. Vale. De espantoxo, digamos. Vale. Neste caso, bueno, vale. Go. 36. Oh yeah. Vale. Hostia. Toma. 43. Bueno, creo que é pola mellora esta do... Super champiñón. Ves, antes xa dixen do super champiñón. Xa de me ver unha cousa que... Vale. Au. Me han dado. Son a 10 de 20, lol. Potenciador en contra. Vale. Hostia. Au. Au. Sorte, teníamos que haber feito antes. Au, nos pegan. A este deille, ¿no? A este sí que lle dei. Hostia, un bicho con pinchos. Logro completado, sempre por diante. Su día velocidad e super froito. Vale.
Au. Uf, aquí empeza a ver... Ainda que, bueno, tamén foi mancada a mía, que caralho. O Electrón. Creo que o xogo sí que se vai empezar a poñer costa arriba a partir de agora, O sea, non difícil como tal, pero sí que non te podes confiar, vamos. Que che poden liar os putos bichos. Como acabo de facer agora este. Suerte, buenísimo. Hostia, tordeo, cabrón. Hostia, cagueina porque ahora Mario está aturdido, claro. Hostia, que me poden noquear, Uf. Uf. Hostia, que me poden noquear, perda a racha do logro, tío. Joder, son manquísimo ahora, Tô un modo manco ahora, Tô un modo manco. Non quero perder ahora por la racha do logro que vin antes. Sí, no, pero ahora estou en modo manco. É a primeira vez que estou manqueando tanto neste xogo, desde que empecé, É que agora cando Luigi ataquei co martillo, claro, olvideime que, claro, é a primeira vez que me pasa que Mario non está disponible. Entonces non me esperaba, é que, claro, ti como non biches os outros xogos, non sabes do que falo. Pero neste xogo é a primeira vez que os ataques individuais non dependen... O sea, é a primeira vez que os ataques individuais se usan en combinación. O sea, Mario e Luigi atacan á vez cando faz o ataque individual. Nas anteriores entregas non dependían un do outro nos ataques individuales. Entonces, cando un está noqueado ou derrotado, o ataque combinado non cambia, porque, o sea, o ataque individual cambia. Entonces, eso pilloume desprevenido. Eso que máis ou menos creo que os teño ben equipados. Ah, non contou como combate inicial. E aparte que estos bichos son novos, ainda non nos intuyo ben as cousas. Vale, aquí vou usar a concha esta. Vou usar Tandem. Os ataques Tandem a cousa cambia. Vale, Luigi sube de nivel 14. Vale, cando suben ao 15 teño bonus. Que casi seguro que Luigi vai chegar antes. A ver, que a min os combates mólame que
mólanme, pero joder, ahora vanse poñer chunguillo. Estou tan perdido, onde estou? Quen son? Non hai maneira de salir de aquí. O peor é que cando me perdín en aquela tenda de móviles. O sea, que é unha referencia ao IKEA, en serio. É que unha cousa, non sei se sigues aí, Sullivan, é que aquí hai logros. E o motivo polo que me caguei antes é porque hai este logro, combate invicto, con gana 100 combates seguidos sin perder a partida, e quedanme solo 24 para conseguilo. E claro, ahora mismo se me chega a derrotar tanto a Mario como a Luigi, perdí a puta racha. Estamos falando de 75 victorias seguidas, sin contar a de ahora, claro. O bueno, 74, 75 levaría. Entonces, resetear isto jodería moito. Vale que despois podo farmeala con enemigos fáciles, pero xa non sería o mismo. Non o vas a lograr. Que puto cabrón o Calvi, tío. Ah, no pisei. No, imagínate perder cando che queda solo un. Flipas, Ala, apresureime aí. É que estou vendo que me pode pasar, Vale, agora se cura máis. Sei que fai máis dano co salto, entendo. Aí sube Mario de nivel. Incredible. É que si, esa semana vas dar con algún boss jodido. A ver, tuve xa un boss que bueno, a verdad que o boss que enfrentei hoxe era jodido comparado cos anteriores que tiven. Pero bueno, fíxoseme facilón ao final, pero de feito, neste xogo hai veces que hai bichos, como son moitos, e sobre todo como sean os típicos enemigos que ainda invocan a outros, que se che poden poñer un apuro, incluso máis que un boss. Pero bueno, sí, os bosses polo xenal poden che facer perder con maior probabilidade, pero bueno. Iba a mirar aquí esto. Vale, voy a hacer esto. Vale. Tamén obviamente aquí hai enemigos que cando enfrentas individualmente non é o mismo que cando teñen cando é un solo, que cando son 2 ou 3. Vale, outra vez mal. E ademais estou manqueando. Ahora mismo estou manqueando moito. Hostia. Hostia, aí xa non me podía salvar. Vou tomar unha fruta. Hostia, me están jodendo ahora, bastante, ademais. Buenísimo. Hostia, é que agora cambian o patrón, Son dos que fan varias veces. Toma. É que o chungo deste xogo agora é que os patróns empezan a ser distintos, non atacan sempre igual. Eso, a ver, que eu por unha parte prefiero que sea máis difícil, porque hasta ahora non me estaba sendo un reto, pero joder, ollo, ollo ao piollo. Porque ahora van me joder la racha.
Imaginadevos aí. Mario. Vale. Ah, tío. É que antes sempre atacaba moito, o sea, tardaban a atacar. E agora a veces ataca pronto e outras veces no. Píllame totalmente out. Oh yeah. Por certo, non me fixei se se cura a Mario cando suben de nivel. Antes sei que se curaban, pero ahora non o sei. Bueno, vou usar aquí Champis. Ainda que pude ir para atrás para curarme, pero ahora xa está. Ah, me ha pillado. É que quero facer yo anticipado, pero é jodido. Teño que evitar ser tan manco. Ai, que manco. Manco, Manol. Vale, aí o enchufe perdeuse. Non pasa nada. Isto pode lle dar ao paxaro. Bueno, vamos a mirar. En teoría entendo que sí. Wow. No tiene un golpe. Mario. Manco. Aí estou moi manco, Estou manqueando moito, Ni no boss que enfrentei hoxe me manquei tanto. Bueno, de feito non manquei. Prácticamente, va. Algo así. Oh yeah. Oh yeah. É que o que estou mancando agora non o banquea en ningún momento do xogo. Non sei se podo agora volver atrás un momento. Non sei se me cerrarán as portas agora. Porque non sei que decían de que era jodido despois salir, ainda que... Non había un rollo de cura aquí. Ah, pois non había, non? O sea, dei a volta pa nada. Dei a volta pa nada, confirmado. Dei a volta pa nada. Bueno, champiñóns teño de sobra, de momento. Pensei que había un rollo de cura no principio da fase. Xa estiven. Que buscase unha princesa vestida de rosa. Pois vina antes, parecía moi perdida a pobre. Dicía que quería chegar á Praza da Fonte, espero que conseguís. Tamén queréis ir á Praza da Fonte, pois a ver. A Praza da Fonte queda ao oeste, pero non se pode cruzar o laberinto recto sen máis. Primeiro hai que pasar polo observatorio do oeste. É máis fácil dicilo que facelo, claro. O laberinto de aí ya ten un truco, pódese modificar. É dicir, é posible cambiar como se conectan as rutas entre sí. Na guía para cidades recomendan guiarse polos banderíns vermellos. Pois nada, sorte.
Se vedes un entorno, dadelle un golpetón. Ves este de aí? Pois xa sabes o que toca. Adiante, non vos cortedes. Oh shit. Algo moveuse, non? Quizá desde aí arriba podamos ver que pasou. O que pasou é que igual non lle debín dar. Bueno, e agora que se lle ocurreu este. Oh, yes! Victor Ismente. Que gran idea, Luigi. Ah, ti te quedas aquí abaixo con martelo listo e Mari sube para saber mellor. Unha excelente estrategia. Pagamos a prova. Puto Luigi. Unha cousa un pouco evidente, pero bueno. Según eles é unha idea. Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Vale. Aquí ahora, misiones. Vamos a ver. Ah, o que cambia es solo o azul. Vale, o sea, se va por aquí. Se va a ningún lado. Aquí tampoco. Vale, ahora sí. Luigi! Vale. Normalmente sempre existe unha forma correcta e outra incorrecta de facer algo. O que se refiere ao laberinto correcto é ir todo hacia a esquerda. Vale. Hostia, aquí hai un tubo. Ah, creo que no xogo xa acabo de ver que xa antes vin un túnel así. Igual que agora teño esta habilidade. Vai haber despois unha máis adiante que che vai permitir ir por estos buratos. Ah, carai. Seguramente hai tamén algún sitio para abrir as portas estas verdes. Pisei, no, no. Creo que no pisei. No. Puedo usar un ataque tándem. Esto también me da un logro. Va, e non conectei un enchufe que me pudese dar ventaja, ¿verdad? Velocidad. Ah, claro, ahora este es más rápido. Vale, non perdo o turno cambiando os enchufes, eso... Bah, pensé que estaba más roto eso. Ay, fallei. Fallei. Tío, as bolas que me acaba de botar sempre se estou comendo, tío. É preocupante que non te esquivado eso. Moi preocupante. Moi preocupante. Igual te sin full lag, pues sí, debe ser por la tua presencia. Porque no me pasó hasta ahora,
O sea, podíame equivocar alguna vez, pero estáme pasando moito ahora. Vale, por aquí. Que rapaza máis maja. Encántame que vaya toda de rosa. Si tío dis de rosa, será? Ai, ceos, este laberinto tamén mariadiña de todo. Mario, Luigi. Oxalá estivesedes aquí para axudarme. Imposible. Eso que ven son os meus adoros bigotudos. Non sabedes canto ansiaba vervos. Pero é Peach ou quen carallo? É Birdo. Que xa estaba ben. Ah, non era Peach, era Birdo. Sí que estás contento de ver a princesa. Que estes chistes sí que non me esperaba. Que esté todo o tempo pensando en Peach e resulta que é Birdo. Con realidad que eu pensaba que yo estaba dando y tú me... Con la realidad que yo le estaba dando y tú me... Sí, a verdad que o debuñador a veces méteme presión. Que non é ela, vale. Vaya, pues que chasco. Entón debemos seguir buscando a princesa Peach. Hasta logo, amores. Ai, meus amores, volvechedes, non vos culpo, claro está. Que lexos chegastes, así se fai. O mal é que solo recorrechedes un tercio do camiño hasta a praza da fonte. Vamos, seguid adiante. Un tercio. What the fuck. O laberinto non é fácil de cruzar, pero pon a prova o cerebro, eso sempre é bo. Ainda que parece unha simple atracción, é unha realidade. En realidade é unha medida de seguridade da illa. Foi unha idea de Inxenia. Se queredes falar con ela, o no seu taller está na praza da Fonte do Oeste. Antes pasou por aquí unha rapaza con vestido rosa monísimo. Quería chegar á praza da Fonte do Oeste, así que dinlle indicacións. Dixenlle que fose ao observatorio central outra vez. Espero que chegara ao seu destino. Vale. Vale, aquí hai outro observatorio destos. E aquí agora que xera o rosa. Bueno, teño que dar... Oh. Vale. O sea, aquí volvería para o medio. Entendo. Igual despois teño que volver para o medio para cambiar a trayectoria do azul, pode ser. Está claro que sí. Vale, vou non deixar así. Vedes como me mete presión? Védelo. Vedes como me mete presión? O meu maior enemigo a veces é ti, non un puzzle. Senón ti mentras estou facendo un puzzle. Toma, esta vez sí que lle dei. Merda. Ah, bueno, pensé que iba a secuestrarme. Ahí está. É que isto non me gusta nada, este ataque. Joder, pude evitar. Vale. Oh,
que o que cae tamén ten propensa sorte. O primeiro é unha tal... É o do segundo. E no teu segundo posto... Eu estou no segundo posto, logo da terceira... Disputare. What the fuck? Este debullador. Hombre, tenía que pensar ese posto, la verdad, ese ranking. Esa foi buenísima, ainda que odio máis a de etiquetas verdes, ATC. Ainda que, bueno, esa en principio ahora quedou arreglada. Pero buenísima esa. Impresora de moda. Qué buena, tío. Aumenta o que te daño en eso, además sus golpes pueden ser males. Vale. Non está a miña man. Pero hai unha impresora que que basicamente daba igual o que lle fixeras, que acababa fallando outra vez, pero bueno, aí cambiouse o cabezal e parece ser que estaba o problema aí, no cabezal da impresora. Pero as impresoras de RFID son un coñazo tremendo. Toma. Hostia, vaya hostión se acabo de dar, ¿no? Ainda que, bueno, ahora era un enemigo individual. $18 máis. Uf, medo me dá, Ao final vai pasar o que dixo o debullador. Vou chegar a un boss e vai me joder a racha. Bueno, espera, aquí... Ah, sí, teño que subir. Vale. Luigi. Ven, Luigi, ven. Hostia, que se mete aquí dentro, cabrón. Toma. Mólame o detalle de que cando atacas co anticipado un rise, como dicindo, bueno, máis que rise alégrase, non? De haber atinado. Vale, vamos a ir a polo pajarraco primeiro, porque é o que máis amenaza representa. E agora vou usar un ataque tanque. Oh yeah. Oh yeah. Por fin. Este xa non. Por lo menos esquivei unha, pero pueden esquivar as dúas. Vou matar este. Centrifugadora. É verdad que vai Mario girando máis rápido. Hostia, qué detalle. Qué detalle o rollo de que cambia a animación do ataque tamén. Non só aumenta o daño, sino que cambia a animación do ataque.
pijada, pero a mí mola ese detalle, tío. De que o bonus este da regleta o mellora o daño, pero fai que a animación represente eso. Vale, por aquí non é. Ou si. A ver. Non o pisei, merda. Hai que dicir que as melloras esas notanse moito, Toma. Wow. Que non se notan, sí. 99 en total. Uy, eso fue más rápido, fue a mala fe. Clavija recargada. Caldelas. Cal é a que recargou? Ah, o simplificador en contra, non? No, potencia en contra. Nah, ahora non o vou cambiar, vou seguir así. Vamos a usar un ataque tándem. Ah, está aturdido. Uy, casi sube de nivel ahí, Luigi. Vale, sí. Vean. Enhoraboa. Sache de Solebrinto, bravo. Ves de bullador, ¿no? Pasei, ¿no? Tardamos a vida entera, pero al final salimos. A Princesa Peach tenía que estar por aquí. Vale. Enhoraboa por haber atravesado o laberinto. Unha rapaza vestida de rosa foi máis rápido que a vos. Vindo por aquí fai nada. Non sei se incluso bateu algún récord ou algo. Que velocidade. Claro, a mellor a tipo foi capaz a ir desde o centro planeando, porque Peach é capaz deso. Enhoraboa. Que alegría, últimamente son poucos os valentes que osan recorrer o laberinto. Vos sodes os segundos en pasar por aquí hoxe, despois desa rapaza de rosa. Acaba de ver alguén con vestido moi elegante, algo pouco común nesta illa. Noutra orden de cousas parece que uns paxarracos andan secuestrando a xente. Solo espero que esa persoa de vestido rosa este ben. O color, esa cor chama a atención. En fin, xa sabedes, andadeus con ollo. Os turistas benvidos á Praza da Fonte. Aquí tedes o taller de Inxenia, orgullo da nosa illa, e moi cerquiña está o faro. Non vos apetece quedarvos a descansar un rato, o sonido de agua relaxa a cantidade. Que? Boa, vamos outra vez ao laberinto, porfi. A miña neta quere volver a recorrer o laberinto, adoro e todo eso, pero tenme agotado.
Esta plaza está o taller de Inxene, a persoa máis inteligente da illa. Foi ela quen creou o laberinto. Imagínate que coquiña hai que ter para discurrir algo así. Din por aí que lle saleu unha rival. Ao final, ser xenio tamén ten o seu lado duro. Inxene é supervisora da increíble laberinto da Tracia. É bastante calada, pero notase que é toda unha buenaza. Se tedes calquer problema, contade. Seguro que intenta axudarvos. Vale. No, fora. Deixadme en paz, aire. Toca pelea. Oh yeah. Aí veño. Hostia, que hostia, un champiñón. Hostia, merda. É verdad que cando bota pinchos non hai que saltar. Hostia, veo en forma de enemigo. Que cabrón. Vale, vamos a usar ataque tándem. Sí que fallaba, Ahí está. Aquí o ataque tándem non me sirve de moito. Igual lo mato de golpe. Sí. Dale con secuestro. Uff. Esquiveino por los pelos. ¡Oh! Hostionazo. GG. Luigi sube ao nivel 15. Aquí temos bonus, ollo. Bonus de rango. Vale. Ah, o sea, vas podendo elixir entre todos menos os anteriores, menos o que elixistes antes. Vale, isto está ben pensado. Vale, ahora podo elixir máis ataque, máis defensa, máis velocidade, máis vida, máis bigote ou nivel rápido. Todo o bigote. Xa, pero entendo. Bueno, claro, isto é algo específico. A mellor sí que isto sí que se pode escoller máis veces. Claro, tamén podo coller o de nivel máis rápido. Porque a mí isto pareceme un pouco rotiño. A ver, un 20% non é que sea unha animalada, pero, bueno, sí, é un quinto da experiencia que che dá. Certas criaturas vaise notar, e nos bosses xa non che digo nada. É que un punto no bigote tampouco me parece super abismal. Non sei, tío. É que o 20% pareceme unha animalada. Non vou elegir bigote porque é un punto solo, tío. É un punto solo. É que eu isto, a ver, sei que sona tal, pero que pareceme roto do nivel. Supoño que esta mellora solo se escolle unha vez. Estas a mellor escollense máis veces. Non o sei. Bigote, queres que colla bigote, en serio? Que di o resto? Facémoslle caso a debullador.
É que eu non sei hasta que punto me vai supoñer. O bigote sirve para ter máis sorte nos ataques. O sea, dache a probabilidade de facer un golpe como crítico, por decirlo así. Bueno, estame poñendo Twitch conectando ao chat. Ese é o típico fallo de Twitch. Vale, parece que vai. O que? O bigote? En tal caso, nivel rápido, non crees? Porque se subo máis rápido, tamén gano bigote ao subir de nivel. É que é por eso polo que... E ademais evitaría ter que farmear adrede. Ou matando enemigos subiría máis rápido. Vou elegir isto. E ademais isto despois non podo cambiar. Venga, toma plumo, nivel rápido. Ves, mira, xa ganei un punto de bigote ahora. É que xa gano bigote ao subir de nivel. O outro botando as mans na cabeza. Oh, gracias. Ai non, menuda bandada. Escapemos. Ou fuxamos, máis ben. Ai, a inxenia esta. Tío, vai a bombaca. Magnífico. A miña macrobomba actuou no momento perfecto. Con toda a explosión foi enorme, polo que non ten futuro como obxecto defensivo. Vaya, vaya, que interesante desarrollo dos acontecementos. A verdade é que tedes un aspecto sumamente original. O mismo digo. Oh, gracias, pero permitideme que me presente. Son Inxenia. Fun a responsable de diseñar as medidas de seguridade anticrime da illa. Antes isto non era unha illa como tal, sino máis ben un centro de... bueno, da igual. Será mellor que falemos noutro sitio. O meu taller está xusto aí. Interesante, de modo que credes que a princesa Peach podría estar aquí. Ben, se calculamos as pulseadas da súa ubicación según a ruta que segueu, bueno, que seguistes, claramente existe un 100% de probabilidades de que este máis adiante. Casi seguro, sí, bueno, pode ser. En que quedamos? O que denomino HPP, hipótesis de paradeiro de Peach, non é unha constante. Trátase dunha variable que fluctúa según as decisións que Peach toma. Vaya, sensualaxe. E máis, tampouco podemos deixar a marxen os cálculos dos recentes secuestros. Estas abominables aves de presa. Os garractores como os demos por chamar esos paxaros con inclinación ao secuestro. A illa leva tempo sofrendo os seus ataques. E o servidor leva tempo diseñando todo tipo de sistemas defensivos. Cáspida, con que esos paxaros sembraron o caos en outros lugares tamén. Se tendemos a súa lógica, debemos dar co seu lugar de orixe e deteneos aí. Axudaría se pudese, pero o continente descompóse en múltiples illas. Estuveches conectando illas, entón estuveches utilizando os enchufres do Conectar. Que aguda eres. A veces incluso me sorprende a mí mesmo. Será un placer axudarvos e recomuñar o continente. En fin al cabo, esta illa empeza a quedárseme un pouco pequena. En canto conectedes con outras illas, acompañareivos. Pero non vos olvides de que antes de nada debedes dar ca princesa Peach. Vale. Hai unha cousa que... hai detalles como os que comentei antes de que isto do enchufe que aumenta... cambia a animación dos ataques e tal. Pareceme un detallazo, pero que non me parece tanto son o das voces de Mario e Luigi, que nas conversacións sempre lle poñen a mesma frase. A mesma frase tiña que ter entre 2 ou 3 frases para que non pronunciasen sempre a mesma coletilla, porque chega un punto que xa non ten gracia que estea repetindo sempre o mismo, porque parece que din o mismo sempre.
Non sei se pensaderes o mismo, pero bueno. Perigo, hai paxaros enormes ao acecho. Recoméndase extremar as precaucións. Vale, aquí o seguinte punto de salvado. Bueno, aquí estará ao final do todo, ao final. Sei que son... Buah, xa son as 11:10, pero ahora quería acabar esta parte. Entonces... Según os meus cálculos, a Princesa Peach encontrase indo polo camiño da esquerda. Vale. Isto que é parte do laberinto outra vez. Esperad un momento. Estado. Non sei se curarme. Este o no curar. Eu despois de pensar que xogo... A ver, espera. Despois de pensar que o xogo se creou nunha ferretería, pareceme moito pedir a esas cabezas que cambien de frase aos... A ver, pero simplemente crear máis dun audio, sabes? É simplemente programalo para que o digan unha vez unha vez outro. Ola, pisei a bola. Ai, non debía saltar. Merda. Que cagada. A ver, é un detalle, pero igual que fixeron cousas ben, pois eso detalle... Ola, fallei. Que cagada. Pasa nada. Vale. Según o sentido no que xire, xa se ve que vai hacia Mario ou hacia Luigi. A ver, que xa o vin antes, pero... Adiós. Sí, por eso digo que se lle escapara eso, ainda choca un pouco máis. Hostia, pensei que morrea. Me aguantou. Non doa nada. Ahora sube Mario de nivel. E agora estará debullador. Tens que dar ao bigote. Pero vou elixir nivel rápido. A tomar polo bom. Ainda que Mario ten bastante menos bigote que Luigi, creo, non? Luigi non tiña 40 e pico puntacos. ...44 puntos e Mario 29, o sea, Luigi ten moito máis bigote. Luce un mellor bigote. Vale, champiñón vida extra. Aí te des a Peach. Que alivio. Non sabedes o contento que estou de vervos. Mima.
Vais que lavaba. De todos modos, non é momento para celebrar que volvemos a estar xuntos, Mari. Debemos encontrar o modo de regresar ao reino champiñón. Contame todo o que averiguastes. Cosa verrà tanto pure. Menos mal que Aurelia está sana e salva. Alégrome tamén de que vos dous estedes por aquí. Per Victor, il merite. Ah, así que este lugar chámase Concordia. Pertence a un mundo distinto ao reino champiñón. Admírame o vosso propósito de conectar as illas e recompoñer o continente. Ti debes de ser porco puro. Que mate, mola. Encantada, antes de que o preguntes, non son un porco. Tamén é un placer coñecerte, doña Insenia. Difícil que non sea un porco se chama porco polo, pero bueno. Se necesitas alguna ferramenta, artiluxo, aparato ou dispositivo, conta conmigo. E por suposto é unha edade de coñecerte, doña Princesa Peach. Por favor, non me chames doña. O mismo digo, Insenia, así que está ben. Estupendo, estou seguro de que nos vamos a entender moi ben. Cosa verrà tanto pure. Así que necesitades ir ao faro, pois está xusto aquí arriba. Mentre se ocupabas de conectar a illa, quedareime facendo a compañía á princesa. Vale. Bueno, antes tomeime aí un xarabes e tal, e un pouco sin necesidade, porque xa... A verdade que non contaba con chegar tan rápido ahora aquí. Aí me gusta, Luigi, que traballes. Aquí quedou un bloque sin coller. Xa será noutro momento. Hai algo por aquí, no. Vale. Hay algo por aquí, no. Y bueno, puede haber bloques invisibles. La verdad que está guapo o colorido que están os escenarios. GG. E outra illa conectada. Illa Atraxia. 3, 4, 5, 6. Esta é a sexta illa. Hoxe non vos queixaredes, Ten un stream máis largo do habitual, Bueno, supoño que Insenia e a Princesa Peach múdanse aquí oficialmente. Habrá que ir hasta as tuberías, hasta a tubería para recibirlas. Vale. Ah, hola outra vez. Que a Princesa Peach está a punto de chegar. Princesa Peach, que alegría que estedes ben. O mismo digo, Aurelia. Princesa Peach, quería veros. Espero que non estiveses preocupadas por mí.
Pues sí, que estamos bastante angustiados, por lo menos, pero menos mal que no se pasó nada. Hola a todos. Hola. Oh, tía, eres a princesa Peach. Sí, encantada. O mellor, repíteme, pero eu son a Aurelia. No pasado botei unha man a Mario e Luigi nas súas aventuras. Pero esta vez toca me axudar a princesa Peach, que alegría coñecer. Mismo día. Dios de ser, conecta. Se podo axudar en algo, o que sea, non dudes en dicirme. Que vos parece se contrastamos toda a información que recabamos? Que despisto meu, non me presentei. Eu chamo Inxenia, encantado de conocervos. Mismo digo. Creo que Inxenia tuvo unha boa idea. Poñamos en común todos os datos dos que dixemos por agora. Estupendo, será mellor que vayamos á plaza. Lolo. Dixenos un paxariño que ideas poñer información común. Nós tamén queremos participar. Deixarenos, verdade, verdade. Quen son estes chiquiños, rapaciños? Ajá, estamos desexando que preguntases. Veña, rapaces, todos a coro, somos os remolóns. Ata uns. Os remolóns, Eu son René, a súa líder, única e inimitable. Polo que vexo tedes moito entusiasmo, unha cualidade que sempre ven ben. Que ten a mente refinada, mola tantísimo. E amable señorial, de maior quere ser como é. Muchachada, deixémonos de guasa. Estamos de broma. Ben, vamos a necesitar toda a axuda que podamos conseguir. Aí ven outro. Remolóns ao poder. Con que eses paxaros chamados garractores están raptando os isleños por todas partes. E logo utilízanos como man de obra. Mais ou menos foi o que dixo Shulk. A miña teoría é que isto forma parte dun plan de maior escala. Crees que Shulk e o comando alargador teñen algo que ver? Pois entón temos que pararlle os pés. O Luigi dormindo. Puto Luigi, Que pasa, princesa Peach? Por chear. Oh, yes. E se me deixara secuestrar? Pero que? Isto xa o fixo antes, ou só, non? Si, pode deixarme que os garractores me secuestren. Así podremos averiguar a donde levan a toda esa xente. Como? Para o carro, eso sona demasiado perigoso. Propós que levemos a cabo unha operación de infiltración, pareceme un plan sensato. Bueno, a princesa Peach ofrece como voluntaria, alguén querría sustituirla. Pero, se alguén se presente debe sentirse capaz de poder regresar. En caso contrario será unha decisión demasiado temeraria. Pasé por moitas tribulacións, así que isto non debería ser moi difícil. E se as cousas se torcen, sei que podo contar con todos vos. No, irei eu. Nin de broma. Se van a secuestrar a alguén que sea a líder dos remolóns, eu. Perdón, refeste a min, non? Irei eu, presento-me voluntario. Debería ofrecerme eu tamén. Ofréceme como caminante para o secuestro. Fin al cabo, gustaría investigar por a miña propia conta ou con coñecemento de caos. Bueno, xa vale, irei eu e punto. Bueno. Estamos como quen vai pagar a conta, espérame. Que deberías ir ti, Luigi. Luigi, pero si estaba sobado hasta hace un momento. Nos han pillado. Ciertamente é unha idea interesante. Non se me ocurre ningún motivo para descartarla. Como secuestrado darías o pego totalmente. E se subís perigo serías máis que capaz de escapar. Gustame este plan. O mal é que se Luigi se infiltra quedaría solo, o sea,
te quedaríaste solo ante o perigo, Mario. E consideraría máis para non dedicar ao inimigo sin un compañero de batallas. Se volvamos todas as brillantes asociacións de que elección sería máis adecuada. Aprecias a Peach ou Luigi. Será mellor pensarlo ben antes de tomar unha decisión. Vamos mandar tomar esta decisión. Estou de acordo. A ver se cando chegares a unha conclusión, Mario. Non temos nin idea de que clase de inimigos nos enfrentamos, mas nos vale estar preparados para o que sexa. É unha boa forma de facelo sería creando clavixas de combate. Para eso non estaría de máis recorrer as illas conectadas á caza de fulvas. Tanto de Solita como a Tracia parecen boas opcións. Oh, yeah. Xene, perdoa. Canto acabemos aquí, importaríache falar comigo un momento. Quixer comentarte unha cousa. Por suposto, sen problema. A que enviamos? A Princesa Peach ou Luigi? É unha decisión moi delicada. Estou lista para infiltrar. Hostia, pero en serio teño que elegir entre un ou outro. Uff. É un movidón eso. Pero non sei se é algo relevante ou simplemente algo que simplemente vai avanzar cunha opción sí ou sí. Pero vai quedar para o seguinte día. O avance desa historia vai quedar para o seguinte día. Gracias a todos por pasarvos. Vémonos no seguinte stream. Chao.